nesta xornada que semella unha de tantas, porque o Consello organiza moitas actividades cunha estrutura semellante, pero que para nós, para o Consello de Cultura Galega, é unha xornada especial. Especial porque organizamos en colaboración, en parceiría, en diálogo coa Federación de Librarías de Galicia, con moita ilusión. Esta era unha cale de comunicación que levábamos tempo querendo abrir, que creemos, estamos convencidas, ademais, de que vai ter continuidade en anos futuros. Vamos a seguir facendo cousas interesantes en beneficio do libro galego, da lectura e das persoas que somos lectoras. Quería agradecerlle, polo tanto, moito á Federación este diálogo, que foi un diálogo moi fluido desde o minuto 1, con algunhas persoas, especialmente con Óscar, veciño de Bandini. Quero agradecerlle moito tamén ás miñas compañeiras da sección de Lingua, Literatura e Comunicación. Esta é unha actividade desa sección que pensamos en común esta xornada, nomeadamente a Rosalía Fernández Rial, que hoxe non nos pode acompañar, a Monse Pena e a Ana Luna, que moderarán as seguintes mesas. O título, nun folleto cunha foto moi chula de Iria Pena, o título desta xornada, As librarías, un ecosistema posible para o libro galego, pois é un título que recolle, eu creo, moi ben a firme convicción da que parte a organización desta sesión. As librerías para nós non son o último bastión defensivo, o último reducto, a aldea gala, por decirlo así, do libro, senón que queremos partir dunha visión casi contraria. Son o futuro do libro, son unha oportunidade, un ecosistema posible, efectivamente, de supervivencia e de futuro para o libro. Nun momento, ademais, en que se abren moitas incertezas en relación ao que vai ser a cultura escrita, a cultura da palabra, a partir de todo o que son os desenvolventos das IA que están aí e que temos que integrar necesariamente na nosa maneira de estar no mundo. Mesmo así, mesmo nese escenario, creemos que as librerías van ser efectivamente a garantía da supervivencia do libro. E, polo tanto, nos parece que merecen esta pensada, esta reflexión, esta análise e tamén este facerlle chegar á cidadanía esta convicción e a proba palpable que imos ver ao longo desta tarde, efectivamente, de que son un mundo onde o libro ten garantido o seu futuro e as persoas lectoras temos un espazo onde ser máis felices e onde exercer como cidadás. Entón, vedes que a tarde vai ser unha tarde amena, variada, onde escoitaremos moitas voces. Pregamos a todo o mundo que, na medida do posible, se ateña aos tempos pactados para que o público poida intervir e para que poidamos acabar na hora prevista, porque este edificio pecha e, de alguma maneira, de aquí nos botan. A xestión do edificio non depende, por desgraza, do Consello da Cultura Galega. E entón, sin máis, empezamos xa coa primeira parte da tarde, que é un pouco así a parte máis, non vou dicir sesuda, pero na que vamos a ter que estar un pouco máis centradas nunha única intervención, que serve así un pouco de presentación xeral ao tema, por decirlo de algún xeito, que está ao cargo de Celia Fernández Clemente, que estou segura que todas a coñecedes. Celia é libreira desde o ano 2004, o sea que debeu empezar xovencísima. É responsable en Ourense do Espazo Lector Nobel tamén xa dende 2010, e neste momento forma parte da directiva da Federación de Librerías de Galiza. Con Celia vamos a refuxiarnos de alguna maneira, a abeirarnos nesas librerías que son, como define o título da súa intervención, refuxio e trincheira do libro galego. Así que moitas grazas, Celia, tes a palabra. Moitísimas grazas, Dolores Vilavedra, por acompañarme e presentarme, e, por suposto, tamén grazas á presidenta deste Consello da Cultura, do que debo decir que para min é todo un privilexio compartir pareceres neste encontro,
que se abre a explorarmos todas as posibilidades das librarías, non só como referentes culturais, senón como ecosistemas de protección. Dende a Federación tamén nos autodefinimos. Somos refuxo e tamén trincheira do libro galego. É unha reflexión parafraseada e traída ao galego do escritor seguramente xa coñecido por todos vós, Isaac Rosa, e que consideramos totalmente acaecida a nosa realidade que hoxe aquí nos trae. A Federación de Librarías de Galicia é tamén un deses ecosistemas que loitamos polo cuidado do libro galego e facendo desta unha entidade profesionalizada, participativa e tamén prestadora de servizos ás librarías asociadas. Seguramente vos, moitos dos que estades esta tarde aquí, xa nos coñecedes, pero gustaríame tamén deixarvos unha pequena carta de presentación para que vexades tamén o modelo que temos actualmente e como fomos evolucionando. Ben, como vedes, traballamos cunha forma pedagóxica en todas as comunicacións que facemos. O noso fin é advertir, pero sempre dende a óptica de ensinar. Un exemplo claro son todas as actuacións que procuramos levar a cabo en contra das irregularidades na lei do libro, tanto a centros escolares, as editoras, librarías, como institución que somos e que estamos constituídas sen fin de lucro. Ademais, estamos integradas, como ben vistedes no vídeo, por librarías. Actualmente contamos con preto de 150 e para nós fican uns obxectivos entre os que destacamos a promoción e a defensa dos intereses das nosas asociadas, como poden ser incrementar o crecemento de lectoras e lectores da nosa lingua, como tamén potenciar, como fomentar as accións libreiras, tamén a difusión do libro galego e, con especial esforzo, presentamos proxectos tan sumamente relevantes como é o desenvolvemento das feiras do libro en Galicia. Un evento cultural cun papel recoñecido, pero tanto no que é a sociedade como na localidade na que se celebra. Esta organización conleva a promoción e venda das librarías, pero tamén das editoriais galegas, dos escritores, escritoras, ilustradores e ilustradoras, sempre procurando que a maior porcentaxe sexan de aquí, da nosa terra. En definitiva, é unha labor en prol de todo o sector do libro galego. Ante isto, temos elaborado unha cuestión que hoxe nos trae ademais aquí. Creo que vou poder, Teresa, ti me dirás. Bueno, cando nos presentastedes o programa, había unha serie de cuestións que eu quixen traer e trasladar a todos os participantes hoxe, porque considero que todos temos aquí moito que aportar. Entón, coido que podemos dar resposta á primeira cuestión que nos concerne e, pois, unha delas, a primeira, era cales son os nosos retos. Vale, cales son os nosos retos como ecosistema do libro galego? Pois claramente dar continuidade a estas feiras do libro ao longo de todo o territorio galego, potenciando aínda máis se cabe a participación destas autoras que vos mencionaba, autoras galegas, ilustradoras, que tamén, por certo, xa vos adianto, que este ano vai ser María Lapido, a encargada de darlle cor e vida ao lema escollido, e que representará moito do que aquí hoxe estamos a tratar. Permitídeme que, ademais, sexa tan concisa e non desentrañe máis, pero outro dos nosos retos é que fiquedes abraiados coa maravillosa creación que, ademais, pronto faremos pública.
Resolvendo o seguinte interrogante de cales son as nosas apostas, pois moitos de vós seguro que xa estades ao tanto, pero temos activa unha axenda cultural das librarías galegas, unha ferramenta digital para promocionar os eventos culturais que organizan as asociadas á propia federación e que, ademais, queremos aumentar a súa visibilidade e, por supostísimo, aumentar o seu alcance. Así que tamén, dende aquí, grazas por facilitarnos esta voz, esta posibilidade para que nos busquedes, que nos sigades e que tamén partillades para seguir creando e crecendo en comunidade. Ademais, continuaremos implantando máis proxectos de dinamización e potenciaremos campañas promocionais como son o Día das Nosas Letras, o Día das Librarías tamén, ou o Día de Rosalía, que, por certo, estes últimos anos tivo moitísima e moi boa acollida, sobre todo non só de participación, senón en medios de comunicación, que tamén se fixeron eco desta nosa iniciativa. Dende aquí, permitídeme tamén agradecer a colaboración da Casa Rosalía, a Fundación Xistral e tamén a Animosa, todas elas entidades que nos axudan altruistamente con todas as nosas apostas en prol da cultura do libro galego. E continuamos resolvendo outra das dúbidas que están propostas no programa que nos acaece para esta tarde, como de diversos son os nosos perfís. Bueno, pois, neste punto, sí que podería dar un pouco resposta a todo o que previamente viñemos comentando, e é que somos 150 asociadas á Federación, así que os perfís son máis que diferentes e diversos, que ao final é o que crea a comunidade. Outra das opcións, outra dos interrogantes que nos xorden son a que públicos nos falta por chegar. Ben, eu neste punto gustaríame mudar un chisco a cuestión e que sexa máis ben unha carencia a que queremos manifestar públicamente. E ben seguro que moitas e moitos dos que estamos hoxe aquí teñamos o mesmo sentir. Como libreira que son e tamén parte desta xunta directiva, nos atopamos núas e sen apoio expreso cando, por exemplo, temos xestións tan agresivas por parte de certas editoriais que restrixen a nosa intervención como parte da cadena. Este malestar é o que tamén nos trasladan o resto de asociadas, sobre todo cando se baixan os descontos na facturación. E, ademais, o máis preocupante aínda é que non nos dan alternativa de mellora e accesibilidade a campañas máis atractivas e comerciais. Dende aquí lanzamos unha proposta, volvo ao punto de inicio, no que decimos que somos unha federación que nos gusta ver dende a óptica pedagóxica. E a nosa proposta de cara a todas estas editoras é crear unha sinerxia, un decálogo de boas prácticas nos dous sentidos, para promocionar o libro galego tamén, e ademais decatádevos doutra cuestión. Xa a nivel físico temos unha loita constante por ese descenso preocupante das ventas do libro galego. Pero nós creemos que coas presentacións, cos clubes de lectura, cos contacontos, con todas as actividades que podemos facer dende as librerías, somos fogar para todas as autoras e autores galegos. Deberíamos ser canle exclusivo para todas esas ventas e ese papel non deberían usurpalo as editoriais. Isto último que estou a mencionar tamén podería ser argumento para a seguinte cuestión, que ademais hoxe aquí nos reúne, e non é outro que os elementos que nos poden axudar a consolidarnos na nosa entorna, no noso contorno. Pois engado esta outra cuestión, ademais, que é a conversa recurrente coa que batemos a cotío, o que é o problema de conciencia social, o papel fundamental tanto da administración pública como de política lingüística que nescoido deberían plantexar unha actuación moito máis potente na defensa do noso idioma. Está claro que compete a toda a sociedade revertir esta situación, comenzando ademais xa de base co sistema educativo. A falta de solución está da man de todos eses eidos da administración pública, pero insisto, abogamos por unha corresponsabilidade tamén coas editoriais, como viña a mencionar. Bueno, permitídeme que vai así de rápido, porque é un pouquiño tamén para dar tempo a que vos participedes, vale? Que iniciativas poden seguir agromando? Pois dende a Federación andamos na procura de conseguirmos unha maior difusión nos medios e tamén no público lector, por suposto.
de todas as actividades culturais que se desenvolven nas nosas librarías asociadas, para que nos teñan en conta tamén como axentes culturais. Loitamos por programacións diversas, inclusivas e de maior calidade nas feiras, pero tamén queremos facilitar aquelas librarías que por diferentes motivos teñen complicada a organización de eventos culturais a que se animen a facelo. Para iso pretendemos achegar a autoras e autores para contacontos, para eses clubes de lectura que vos mencionaba anteriormente, e tamén para outras actividades, pero soas non somos quen. Ademais, vou vos dar tamén outra pequena pilula para que non nos durmamos, que estamos despois do xantar e estamos aquí un pouco escoitando soamente dun lado. Vou vos desmembrar un pouquiño cal vai ser o noso leitmotiv deste ano da Federación, e non é outra que xuntas somos quen. Eu creo que iso define perfectamente o que somos dende a Federación. Considerámonos un colectivo forte e unido. Esta é para nós a única forma real de enfrontarnos aos retos, aos novos retos que ademais están por vir. Pero recordade, xuntas somos quen. Que espazo teñen o lectorado e mailo libro galego nas librarías? Pois a evolución e intención da Federación nos últimos anos é a de deixar atrás o modelo de feiras adicado na totalidade a presentacións de libros, o que é o modelo convencional e cada vez menos atractivo, e queremos apostar por un modelo máis diverso, onde convivan obradoiros, recitais poéticos, faladoiros, actuacións teatrais, pero tamén musicais. Con isto, abrimos un amplo ábano de posibilidades lectoras para todos os gustos literarios. E, por outra banda, tamén facemos máis participativo a todo o público lector. A organización de todos os recursos que a Federación precisa é un gran exemplo de sinerxias entre as entidades públicas, pero tamén privadas, cun obxectivo común de promoción e exaltación da cultura a todas as que facemos a actual xunta directiva e que fomentamos estas sinerxias coa intención de chegar aos lectores esta inquietude e disfrute pola lectura. E, pois xa me gustaría que aquí, por iso quero deixar un punto de diálogo para con todas, fago unha serie de reflexións. Ademais, unhas reflexións que poidan aportar e abrir a este diálogo que eu estou pedindo pola vosa parte. Temos para nós, dende a Federación, un mantra que mantemos e que defendemos e, sobre todo, aplicamos, que é o valor da comunidade. Procuramos exaltar o selo que define e nos fai exclusivas, que non é outro que a sensibilidade, a cercanía, a familiaridade e, por suposto, tamén a humanidade. Cun chisquiño de humor para esta xornada, reflexionamos, non sei se vedes na última ringleira que pon non estamos aquí só para sacar os cartos, que é o que todo o mundo pensa, que as librarías, moitas delas, estamos para sacar os cartos. E na mesma liña de diferenciación, con outras canles de venta de libros e máis plataformas, pois competimos en experiencias, calidade e, sobre todo, non en prezo. Gústanos intercambiar pareceres dunha determinada lectura, gústanos prescribir novas recomendacións, facer familia, sobre todo, crear, como decíamos, crear esa comunidade. Que fermoso. Esta experiencia libreira que ofertamos, aínda que a min, máis que oferta, me gusta definila como un agasallo, tamén vai vencellada a organización dos nosos espazos. Quenes dos que estamos hoxe aquí temos o privilexio de ser libreiros, libreiras, e sempre estamos pensando na organización da nosa libraría conforme a aqueles lectores, que a mí non me gusta denominar os clientes, sino lectores, que veñen na procura da súa vindeira aventura, e sempre organizamos a xestión das novidades un pouco en base aos seus gustos literarios. Sempre personificamos a ese lector ou esa lectora que entra pola porta diariamente. Pois a iso me refiro. Libreiros e libreiras competentes. Coido que o que me comentaba todo momento se recolle nesta reflexión totalmente acaecida a outro dos nosos retos, por certo, xa non só como libreiras, senón tamén a nivel federativo. É que loitamos pola formación, pola creación de novos libreiros e libreiras cun perfil máis tradicional, completamente afastado do que sería unha mera transacción económica sen máis. Fuxamos deso, por favor.
Ademais, cremos e defendemos a posibilidade do relevo xeneracional das librarías, que a día de hoxe se ven na obriga ou simplemente lles gustaría dar continuidade ao seu proxecto e non lles é posible. Todo isto queda enmarcado na seguinte reflexión que é este factor sensorial do que estaba falando e que ademais é sumamente importante. Non só moitas veces para atraer lectores, senón tamén para mantelos, para fidelizalos, para coidalos e mimalos. E, bueno, pois rematamos casi con estas dúas reflexións na que ofrecemos un servizo personalizado e conversación. Non me gusta nada o handselling, este tipo de terminoloxía, pero, bueno, traducido non é outra, tamén vos vou poñer un toque de humor, porque hai por aí algunha referencia que di que o handselling é unha tradición escocesa que cada vez se ven máis para Galicia, unha tradición do 1 de novembro, se non recordo mal haber lido. Pero, bueno, son técnicas traducidas do marketing que, bueno, non teñen outra que recomendar, eloxiar e tamén poñer en valor o libro, non como un produto calquera. Tal e como vos decía, non me gustan estas terminoloxías que ademais están importadas, pero moitas veces estes estudos empresariais, o marketing é o que ten. E dende aquí a miña pequena motivación tamén a que empreguemos cada vez máis o vocabulario tan fermoso e exquisito como é o galego. Bueno, incluso coido que recolle moitísimo máis o noso sentimento como libreiras e libreiros que somos. En este caso concreto, xa que definen a nosa intencionalidade para replicar os espazos desexados no ámbito de todas as feiras do libro tamén. Punto de encontro a experiencias únicas. Seguimos con terminoloxías. Eu, neste apartado, me gusta xa recoller xa todo o citado anteriormente e, sobre todo, coido que é bo momento, que eu penso que ainda temos tempo, verdade, Dolores? Vale. Para resolver, dialogar algunha dúbida que poida xurdir, pero como vedes se denomina, bueno, hai certos estudios que están a comentar que o primeiro lugar é a nosa casa, ese espazo onde máis cómodas nos podemos sentir. O segundo lugar que ocupamos en maior porcentaxe no noso día a día é o lugar de traballo. E logo as librarías están ocupando o terceiro lugar como o espazo máis cómodo para todas as lectoras e lectores. Así que, dende aquí, a miña pequena rebelión para que sigamos mantendo ese terceiro lugar como exponencial no noso día a día. Moitas grazas, Dolores. Ben, moitas grazas, Celia, por ater tan estritísimamente o tempo. Iso permite que poidamos abrir un diálogo con vagar, non? E, en fin, con profundidade. Entón, pois, vamos pasar o micro para que as persoas que queirades participar poidades facelo, ide levantando máis, tomaremos nota, pero eu quería empezar cunha pregunta que é para ti, pero tamén seguramente haberá xente no público que poida dar unha resposta, non? Cando falades de dinamizar o sector do libro como un dos vosos obxectivos, a mí se me ocurre unha maneira de dinamizar que non sei se está a dar, se é posible, que é a da interlocución coas empresas editoriais. Pregúntome como está isto, se é unha realidade ou non, porque, claro, vos sodes a mellor enquisa sobre que lle interesa ao público, non? Entón, me parece que sodes como unha canle de comunicación moi rápida, moi barata, moi inmediata, non? É dicir, que interesa, que se vende, que gusta, que non gusta, de que se queixa a xente, que demanda. Non sei se isto está a funcionar. Sí, a verdade é que temos a gran sorte entre os presentes se encontran editoriais, por o que estou eu aquí visualizando, e sí que temos esa cercanía, esa proximidade. A verdade é que para nós como libreiras é todo ventaxa, pero xa non como libreiras, sino a nivel federativo, cando organizamos as feiras do libro, tamén os temos de man sempre. Son ademais a nosa canle de comunicación para poder organizar os programas con actividades culturais dentro do calendario das 13 feiras do libro de Galicia que
se Sí, desenvolven. pero non sei se se dá tanto circuito inverso, e perdona que insista, non? Quer dicir que eles escoitan vos, eles recorren a vos, insisto, nesta función de, a ver, que nos contan as libreiras, como funcionou este libro que pensábamos, ou esta autora, pois resulta que non, porque están habendo evolucións, porque cada lector ou cada lectora tamén é unha crítica literaria en potencia, non? Todo o mundo ten algo que decir respecto á súa experiencia lectora, non? Eu onte estaba no clube de lectura que temos así na facultade con estudantes, e, bueno, había un libro que escolleran elas, basicamente, digo elas porque son a maioría mulleres, non só, pero a maioría, que é un libro que a mí non me gustou, non me interesou, pero algunhas persoas o defendían moi ben. E, claro, para mí foi revelador, porque digo, bueno, pois, igual teño que lelo de novo de outra maneira, non? Ou non, Pero, bueno, pero que decir que estas dinámicas, e me parece que ás veces teño un pouco de impresión que a dinámica, que desde as editoriais, non sei, nunca escoitei a ninguén no mundo da edición que me comentara algo así, non? Dicir, no, tal, pois que eu lle dixera, imagínate, esta novela, pois, ou esta escritora, dicir, si xa nos din as libreiras que, nunca vin este feedback, non? Pois... Entón, non sei se tamén é que faltan estes espazos de diálogo institucionalizado, se isto debería ser dunha forma máis informal, bueno, mellor dase ese diálogo e eu non o percibo, non? Pero me parece que falta aí un pouco. Tamén boto de menos, tamén pregunto, hai moitos anos facíanse unhas campañas, isto pode soar un pouco pueril, non? Pero de difusión da lectura e do libro que se deixaron de facer. E claro, é que eu creo que a xente non sabe o baratos que son os libros. Gústame ademais esa reflexión que estás a facer. Eu creo que a xente non é consciente. Moitas veces digo, 12 euros. O sea, a ver... Entón, eu creo que unha campaña na que saíran libros poñendo un libro igual a 3 cañas sería moi gráfico, non? Porque moitas veces a xente non sabe, entón a xente di, é que son moi caros. Como son moi caros? Que me estás contando? Non hai conciencia nese aspecto, sí que é certo. E ademais, eu creo que o libro é moito máis barato ahora que antes. Moito máis. Eu conservo libros de cando, por exemplo, os meus primeiros libros, recordo, un Umberto Eco que teño, que me costou 1.200 pesetas dos anos 80. Era unha pasta. 1.200 pesetas para unha estudiante universitaria, non era un pastizal. Entón, eu agora teño casi que presionar, obrigar, non podo dicir obrigar, pero aos meus estudantes para que compren libros. Teño que facer chantaxes sentimentales. Claro. Sí, bueno, apelar un pouco ao prurito profesional, dicir, tedes que empezar a ter a vosa propia biblioteca e tal. Iso sí que é importante. Claro, pero que creo que a veces hai unha parte de descoñecemento detrás. É un pouco que falábamos hai un anaquiño e que eu mencionaba que hai un factor de base que xa temos esa carencia de crear un pouco de pedagogía nese aspecto. E, bueno, eu un pouco facendo referencia a esa resposta que creo que falta por parte das editorias, se che parece, algunhas das que están presentes e queren... Por alusións. Sí. Vale, pois que acabe Celia e logo empezamos a circular, porfa, o micro aquí con... Pois eu creo, son das da idea de que creo que hai que crear todavía máis conciencia. Xa, ademais, dende o sistema educativo, como ti mencionas, xa é de base, creo que deberíamos, xa non penso tanto en que deban mercar porque teñan que ler obrigatoriamente esa lectura, senón que o fagan dende o punto de vista emocional, de que é o que lle vai a nutrir, que é o que lle vai a repercutir esa lectura. Está claro que ás veces non vai gustar, como che acontece, non ten por que gustarche, e iso tamén é o bonito, que non che guste, porque estás ti forxando o teu carácter lector, e todo lector debe ter o seu carácter, debe ter a súa opinión. E, bueno, deixolles entón paso a miña compañeira Cielo, que é a presidenta da Federación. Espera que colles o micro, Cielo, porfa. Tere, estamos en streaming. Entón, por favor, as intervencións, agardade que vos chegue o micro, porque así as persoas que nos están a seguir por streaming pois poden escoitar a todo o mundo. Eu, con respecto ao que dices da relación coas editoras, parece moi interesante. E, bueno, tamén comentar que estamos abrindo ahora precisamente un grupo de traballo, acabamos de fechar unha reunión que tenemos editoras e libreiras tamén coa Xunta. Nos propuxemos isto tamén porque sí que creo que efectivamente as librerías, como ti dis, que estamos a pé de rúa e que estamos falando
e vendo e escoitando e servindo a clientela ou a xente que marca os libros, non só a xente individual, sino tamén bibliotecas, centros escolares, en moitos casos. Temos moitos datos recollidos da experiencia diaria que creo que non chegan ás editoras e que é certo que elas hasta o día de hoxe non nos lo pediron, ou, bueno, non así de maneira, polo menos moi formal, a máis alá do que podan ir recabando de maneira informal. E nese sentido, tú apuntabas unha cousa que era como se recibe no mercado determinado, por exemplo, determinado título, vale? É certo que aí sí que teñen datos, porque o que sí que está ahora moi asequible son os datos de vendas, e a recepción de un libro, sobre todo, se traduce en vendas. Quer dizer, se un libro funciona ben, gusta, pois véndese, Hai outra cousa que tamén influye e é canto lle gusta a libreira, porque moitas veces se o libro lle gusta a libreira vas a vender máis, sobre todo en esa librería, e eu creo que todos que estamos aquí temos esa experiencia, Pero, bueno, eso xa igual é un dato máis concreto. Pero, ademais, nosotros recabamos outro tipo de datos que creo que para as editoriales son moi interesantes, e é que ocos hai na edición en galego. E nas librerías, e moitas veces cando nos xuntamos, o comentamos, e na edición galego hai ocos, e ocos fundamentales para o tema que nos ocupa. Sabes, porque, por exemplo, na edición en galego temos a nivel infantil, falo, que é fundamental, porque é onde se crea o hábito lector, Temos moitísimo surtido, bueno, é unha palabra un pouco así, Sí. de bombones, pero bueno, quero dicir, moitísima variedade, isto é máis sacaído, moitísima variedade de literatura galega, de algo ilustrado infantil, de prelectores, moitísima, moitísima, somos pioneiros, a edición galega a ese nivel é estupendísima, pero no momento en que comeza a lectura autónoma, isto se acabou, córtase, pero córtase radicalmente. De tal maneira que nas librerías estamos vendo constantemente que xente que lle leu os seus fillos ou as súas fillas en galego, desde pequeniño, cando chega o momento de buscar lecturas autónomas, para principiar hai pouquísima oferta, pouquísima. E aí se dá un corte que a min, personalmente, pareceme importantísimo e que creo que é un momento no que habería que traballar de maneira conxunta coas editoras e coa administración. E que creo que como diríamos, facer forte ese punto, ese momento lector é fundamental, porque se as nenas escoitaron de maneira oral a lectura, pero no momento en que empezan a ler de forma autónoma só reciben literatura en castelán, estás cortando a continuidade do libro galego. Isto é un punto, pero como este hai máis, sabes? Hai moitos. E creo que é moi importante que empecemos a establecer ese diálogo e é certo que estamos neso. Esperemos que día froitos e esperemos que se mantenga o tempo, pero ahora sí que vamos a iniciar un grupo de traballo entre librarías e editoras que a ver si resulta ben. E outra cosa que, nada, só queria decir que isto de non sabedes o baratos que son os libros, creo que vamos a apuntar como eslogan para o próximo ano, para as nosas campañas, porque me parece... Sempre digo que me vai contratar os Sergas porque son a máxima propagandista que hai dos Sergas, pero despois me paso a propagandista do baratos que son os libros. Vamos, e o digo aquí, as veces que faga falta e donde faga falta. O sea, nun mundo no que estamos pagando o que estamos pagando por cousas que nos fan mala saúde, ademais, que son completamente funxibles, un libro que ten tantas vidas e que non só non fai daño, sino que alimenta, pois, bueno, a mí me parece que a experiencia, a mí me pasa constantemente, Óscar sabe que son clienta e non compro tanto como debería, porque, en fin, algunhas editoriais me mandan libros porque fago crítica, pero claro, que hai libros de peto que son baratísimos realmente. Entón, sempre que viaxo, vou a Óscar a comprar un libro, un gran clásico, que me costa 4 perras. E dito isto, quería tamén un pouco, a ver, algo, porque parece que as librerías facedes todo ben, e que os malos están fora. Pero, por exemplo, me parece que hai pouco, que se está a aproveitar pouco, explotar máis o diálogo co audiovisual. Eu creo que hai ahora mesmo moitas pelis, moitas series, moitas cousas que poderían tirar da lectura. E conto-vos tamén a experiencia miña lectora de hai anos, cando foi a última versión que fixeron da Ana Karenina,
que eu non lera Ana Karenina, e dixo, home, pois toca ler Ana Karenina, non? Entón, fun á librería pensando, buah, que iba a ser complicadísimo localizar unha edición de Ana Karenina, e me dixo, Óscar, que va? Se hai un montón, con isto a película, e que está libre de dereitos, claro, porque o autor xa morrer había moito, reeditaron mogollón, en peto, comprei unha edición con capa dura, moi barata, insisto, que todavía teño, e había ampla variedade. Bueno, pois porque se me ocurriu e fun e tal, pero quero dicir, pois igual era un momento de facer esa publicidade, de que as librerías anunciaran. Sí, creo que aí nese estades un aspecto, pouco... pois eu permíteme que te corrixa, porque realmente sí que estamos cada vez detectando máis o que ti dis, e sobre todo xa non a nivel do cine, senón tamén das plataformas digitais que están xurdindo. E, bueno, temos aí o claro exemplo de series que están agora mesmo actuais nas plataformas, nestas plataformas, que sí que saen dos libros. Que pasa? Que está limitado solamente o castelán. Xa. Entonces, aí é o que me preocupa. Eu, de feito, son consumidora tamén de certas películas, pero sobre todo que teñan escenarios galegos. Eu veño agora mesmo veño de descubrir unha que era de Manolo Rivas, de Vivir sin permiso, que o lín en galego e o visualicei posteriormente. Non ten por que ser esa orde. Claro. Pero o que sí que aí boto un pouco en falta é que haxa ese tipo de traducións, porque non as hai. O igual que o que decía a miña compañeira. Hai un segmento poboacional que está super ben, non quero empregar a palabra tramada, pero é como que está sobrecuberto. Pero hai outros que están completamente nus, como son, pois eso, de idades entre os 7 e os 13 anos. Realmente non hai un ábano de posibilidades lectoras para esas idades. E despois a maiores tamén, un pouco nesa mesma liña, libros de coñecemento, libros de saber, porque todo o que hai, todo ese nivel de producción, soamente está destinado ao público en castelán, porque non hai máis en galego. Entón, está moi ben, ademais, esa reflexión que faz de todo o medio visual, pero non vexo tanta traducción. Xa, hai deberes para os editores. Entón, sí, evidentemente as librerías non o facemos todo ben, pero non temos recursos. Claro. O gallá telos. Mais, Claro. Óscar, onde está o micro, por fin? Non. Cortóusenos. Vale, pensei que non había máis tempo. Bueno, pero Óscar pode falar igual, quero dicir. Veña, va. Retomando un pouco o planteamento de Cielo, que un pouco no que acaba de apuntar, o que apuntaste desde o principio. Para nós, a interlocución coas editoras é un aspecto vital, fundamental, que se produce, na miña opinión, a tres niveis. En primeiro lugar, a nivel de prescripción na propia librería, é dicir, os libreiros que nos faman de ser bons lectores, pero somos sobre todo bons lectores de la pena. Non lemos tantos libros porque a nosa actividade diaria non nos permite, precisamente porque nos rouba todo o tempo do mundo para ler, meternos tan profundamente tan a fondo como necesáramos nos catálogos que temos a dispor. Entón, en primeiro lugar, a nosa interlocución coas editoras ven por esa vía, pola prescripción e polas visitas da rede comercial. Eu creo que hai que reivindicar esa labor e, de alguma maneira, demandar que a labor de visita nas librerías se fortaleza, que se faga, digamos, cada vez máis dinámica, porque é a calde privilexiada que nos temos para chegar aos catálogos. Máis alá de que estean buscados en internet, máis alá de que haxa crítica literaria en prensa, etc. A nosa interlocución comercial de editora creo que é fundamental. Ese é un aspecto primeiro que eu quero reivindicar. O segundo é a interlocución a nivel institucional. Aquí probablemente temos moito en que dirección avanzar, pero tamén temos experiencias previas sobre as que cabería volver a reflexionar. Porque eu pregunto, que foi do clúster do libro galego? Que foi da mesa do libro? Porque houve unha mesa do libro neste país do que algunha asociación se levantou por ineficaz. Entón, a interlocución é imprescindible, é necesaria, desde a Federación a fomentamos, participamos dela, tanto como coa Asociación de Editores, como tamén coa Asociación de Escritores en Lingua Galega, pero queremos ir cada un modelo onde probablemente a Administración ten que estar presente, pero de que maneira ten que estar presente e de que maneira a Administración ten que sumar e non restar nesta interlocución entre entidades, entre asociacións. E creo que nese punto agora estamos con toda a nosa vontade de camiñar hacia unha interlocución que aporte, digamos, que nos enriqueza a todas as estruturas que formamos parte do sistema. E a un terceiro nivel, hai unha terceira interlocución que se apuntou Cielo, que é a maneira en como as librerías somos espazos privilexiados de obtención de información que compartimos de maneira voluntaria
as ferramentas tecnolóxicas. Temos un montón de ferramentas tecnolóxicas que xa están en marcha. Penso fundamentalmente en LibreRed, en as estructuras que existen postas en marcha por a Confederación Española de Librerías, por CEGAL, a que a Federación pertence, e que as temos que aproveitar no noso beneficio. As vendas son un aspecto importante, pero nos facilitamos moitísimo máis información. Non só as vendas e cando se produce ou quen as fai, sino vendas asociadas. É dicir, quen compra un libro en galego, que máis compra nesa compra? Nese mesmo acto de compra. Isto non é un aspecto menor, ten a súa importancia. Quen compra un exemplar de determinado libro, nesa mesma compra, que outros libros está levando e por qué, non? En que momentos do día se merca, en que momentos do ano? O nivel de devolucións, por exemplo, nós tamén podemos aportar esa información. Probablemente é sabido de todos que as librerías teñen unha rotación elevadísima, teñen moitísimas novedades, un fluxo importante de libros que non sempre permanecen o tempo suficiente nas librerías, pola dinámica de novedades tan voraz que existe, que nos exixe estar constantemente alimentando de novo as nosas estanterías, pero cara ao de bo é que temos ferramentas moi potentes que xa existen e que a edición debería probablemente aproveitar o seu beneficio para que a interlocución a ese nivel, a nivel dos datos, dos metadatos, se saca cada vez máis fluida e vaya en favor do libro galego a este nivel. Grazas, Óscar. Quen levantou? Monse, verdade? Algo máis? Sí. Mando esas cousas. Sí, sí, non achamos. Bueno, moitísimas grazas por estar aquí hoxe, creo que por brindarnos o espazo para coincidir xente de diferentes sectores. E eu, como son profesora ademais de mestras e mestres de educación infantil e primaria, non me resisto a facer algún apunte das cousas que escoitei, tamén porque me gustou moito escoitalas, pero creo que o máis importante das vosas intervencións é que me fixeron pensar en cousas e me fixeron nunha parte pequeniña ter ganas de rebatelas, non? Unha ten que ver coa obrigatoriedade a ler na escola. Creo que as persoas que nos dedicamos á educación empezamos a estar cansas disto, porque creo que confundimos a obrigatoriedade de ler coa profundización nas lecturas. Son dúas cousas diferentes. Temos que pensar que lectoras e lectores do futuro queremos. Queremos uns lectores superficiais, entón ninguén marca textos para ler. Queremos un lectorado formado, entón hai que marcar uns textos. O canon escolar está desaparecido de momento. Non, igual que as adolescentes, non me canso de repetilo, leen moito. O que pasa que non leen o que nos queremos. Que son dúas cousas distintas, creo. E logo, Cielo, e ti tamén, en parte, apuntabades unha cousa que é moi interesante e que eu, bueno, as persoas coas que falo deste tema habitualmente, Lolio sabe, tamén as compañeras de bibliotecas, é unha constante. Non é que non haxa, creo eu, libros de calidade de autoras e autores galegos de 6 a 13 anos, é que as edicións non valen. E non valen porque non son atractivas. E eses libros, nunha sociedade como a de agora, que temos todo en digital, o obxecto libro, ese elemento material, o queremos ter. Sinto por Loli, pero que normalmente non queremos o libro de 12 euros. As adolescentes queren o libro de 22, porque ten os cantos pintados e unha letra que está pensada para elas, e queren esa edición de tapa dura. De aí o auxe, por exemplo, do álbum. Non? Entón, sí que coincido nese diagnóstico que facedes de falta, eu creo que non falta calidade, falta aposta polas autoras e autores nosos. Correcto. E co libro informativo, bueno, as compas de biblioteca teñen unha batalla na que eu tamén estou moi metido. Por favor, editen vos textos informativos, porque o que hai en galego para a infancia nun 90% non vale. E non vale porque non é competencia do castelán. É así de dura a diagnose. Entón, quizáis, o terceiro elemento co que tendes que dialogar é a escola. E tendo, bueno, pois, as ferramentas que temos en Galicia, é unha pena non facelo, non? Dende aí. Grazas, Monse. No, pero está moi ben, está moi ben. Por favor, a la que la man verde.
o Premio Nacional de Cómic que gañara o Premio de Banda Deseñada hai anos na Deputación de Coruña, e hai pouco tamén Xulia Lago ocorreu o mesmo ano, xa está, deixou de estar en galego. Claro, eu non son editora, non sei que problema hai para que se volva a editar en galego, non sei os dereitos, non sei, pero dá moita pena con ilustradoras e autoras como temos que ao final teñanse que ir á edición en castelán. Se non se coida iso, se non se fai, o mellor vos parece unha chorrada, pero manga en galego, quero dicir, os nenos de 10 anos, de 8, tíranse o manga xa, e a banda deseñada, e ao final o que hai son 4 cousas horrorosas. O seja, se non se coida un pouco, si, en xeral, polo menos na miña librería eu non atopo na maior parte dos catálogos libros bonitos. Os nenos e as nenas agora entralle todo polos ollos. Se non se coida, non se vai. Xa é moi difícil que se tiren a un libro en galego, pero se ainda por riba é unha cousa fea, non se vai ler. Moitas grazas, Alejandra. Eu, xusto, me parece ademais moi interesante o que acaba de aportar Alejandra, porque eu a eso sumolle outra cuestión máis. E é porque cando hai un lanzamento dunha novidade, tanto en galego como en castelán, dúas cuestións. Porque hai unha diferencia de publicación en datas, ás veces non saen ao mesmo tempo, e outras porque hai unha diferencia de prezo. Porque en castelán é máis económico que en galego. Venga, ver iso que quería. Esa reacción era a que quería eu. Esa reacción era a que quería. Eu son Arturo de Galaxia. Eu provoquei esa reacción, Arturo. Veña, aí. Bueno, eu quería só aportar unha cousa. A ver, o libro juvenil galego, non quero dicir o problema, pero o que pasa é que está tan relacionado co ensino, tan relacionado co ensino, que non resulta atractivo en librería, por moito formato que poñas. No, bueno. Pero, no, quero dicir... Non resulta interesante en librería, é peor das cosas. Precisamente ao revés, non resulta porque como está tan enfocado toda a publicación, o 99% da publicación que se fai de infantil e juvenil en galego está pensada para que o prescriban os coles. E entón estamos... No, pero non se trata de eso. Nos, a ver, por suposto que intentamos que se prescriba, pero unha escritora non escribe un libro para que se prescriba no core. Que pode ser que sí, pero os nosos bestsellers son libros que están traducidos ao castelán e a moitos idiomas e non foron pensados para colexios, foron pensados para ese tipo de público. Entón, é o que pasa co libro galego. Eu vexo, cando estou de cara ao público en feiras do libro, que che ven a pedir un libro para alguén de 13 anos ou de 10 anos ou algo así, en galego, ti lle ofreces todo o que tes e a maioría xa o leron. Ese é o tema que temos. Procuramos facer libros atractivos dentro das nosas posibilidades, pero, bueno, aí tamén entran os gustos. Procuramos ir cos tempos. Non sabemos agora o que están lendo as escolas que se forman na librería Nobel en librerías, cando va, bueno, que non coñezo as autoras, pero esta rapaza mallorquín que... Sí, podemos mencionar aquí a Rebeca Yarros, que me imagino que era un pouco polo que iba Monse, cos cantos pintados e demais. Claro, como compites con eso? Tes que ter unha autora que o faga. Non se trata de libro galego ou non libro galego, se trata de autora. Non, pero mira, a mí dame moito a mágoa que ademais un momento tan importante como é que estamos tendo aquí, que soamente hoxe visiblemente haxa unha editorial. Non sei, o mellor é que non vexo eu ben por aquí, pero ves 3 representantes, pero é que non agora mesmo non quero que vexades como un ataque solo hacia a editorial Galaxia, que non é o caso, é un problema que está sobre a mesa e que queremos revertir de algún xeito, e aquí, o sea, mencionaríamos 1001 editoriais que hai. A mí o que me dá mágoa é que a cativada non poida atoparse con unha traducción de O Señor dos Anéis, porque está esgotada, non era O Señor dos Anéis, era Harry Potter. Harry Potter é a que está esgotada. Claro, a ver, estou mencionando así, pero é... Pois aí é onde quero chegar. Claro.
Exacto, exacto. Non creo que eu creo que é non me gusta definir como problema, pero é unha corresponsabilidade de todo, o sistema educativo, política lingüística, as administracións, as editoriais, por moito que as librarías queremos prescribir, non podemos porque estamos limitadas, non podemos permanecer impasíveis a unha porcentaxe de decrecemento de lectores en galegos co panorama que temos, pero que non é culpa nin responsabilidade de unha soa. Eu creo que isto é de todo o conxunto. Non sei que opinades ao respecto. Si me permitides, como agora temos a seguinte sesión que unha mesa de experiencias libreiras concretas que moderará a miña colega profesora Ana Luna, vamos a seguir con estas reflexións un pouco xa enfiadas a partir de experiencias concretas. Non, eu só quería dicir unha cosa que a teño que dicir porque é de xustiza. Non a dixen ao comezo, pero como saiu o dato, na orixe deste acto está unha visita que o ministro de Cultura, Ernest Urtasun, fixo ao Consello de Cultura Galega hai uns meses. Foi unha visita un pouco imprevista, non viña aquí exprofeso, viña a Galicia outra cousa, convidouselle e achegouse. Entón foi unha visita informal, sin preparar, sin axenda, nin nada polo estilo. Entón, bueno, no último momento a presidenta dixo, bueno, ministro, que podemos facer dende o Consello que a vostede lle preocupen, que podemos axudar e demais. E el manifestounos esa preocupación, dixo, preocúpame moito o descenso das vendas en librerías. E eses foron os deberes que a mí me puxo a presidenta, dixeme, hai que facer algo por aquí e, na medida que poidamos, enviarle incluso unhas conclusións ao ministro, quer dizer que se vos tamén tedes algún documento e demais, pois encantadas. Quer dizer que, quería dicilo porque é de xustiza, non? De que esa é unha preocupación que non tedes o vos, que non temos nós, é dicir, cando traballamos con cifras, sino que a nivel incluso de ministerio, pois son moi conscientes, non? Entón, se vos parece, sin máis, levantamos esta mesa, abrimos a seguinte, seguimos pensando, seguimos reflexionando, faremos despois desta mesa, que eu creo que ainda estamos moi animadas e ainda temos moito que dicir, sí que aí faríamos unha pausa de 10-15 minutos, en fin, para respirar un pouco e esas cousas. Vale, moitas grazas, seguimos. Grazas. No, es simplemente lanzar el vídeo. Sí, como está no... Sí, por mí, a mí, vale. Sí, os parece.
Bueno, pois xa... Escoitaseme? Sí? Vale, pois entón imos seguir xa dándolle continuidade e sin perder o ritmo, non? Que agora estamos todas animadas aquí con esta primeira mesa redonda desta actividade sobre as librarías, non? Que leva por título bueno, para min un título moi bonito que non foi idea miña, teño que recoñecelo, que foi traballo de Rosalía Fernández Rial e de Monse Pena, que están aquí, que son un pouco as ideólogas e as que arcallaron toda esta idea tan bonita de xuntármonos aquí esta tarde. Vamos falar deses gromos singulares, deses modelos posibles de librarías en Galicia. Son modelos, son exemplos, hai máis, pero estas son, pois, con... teñen diferentes perfis singulares e as persoas que as resentan ou que traballan con outras compañeras neses espazos son as que van presentar un pouco o seu proxecto, que foi o que se lles pediu. A idea é que tanto Cielo Fernández, que resenta a libraría Bahía da Foz dende hai bastantes anos, pois nos explique un pouco cal é a orixe deste espazo, desta librería. Ela mandounos unha breve nota bibliográfica que vou intentar tamén resumir para darlle tempo a falar. Ela, dende o ano 21 ata o 23, ocupa a vicepresidencia da Federación de Librarías de Galicia, pero traballa, ademais, no eido social, xunto con a súa parella, e empezaron este proxecto da libraría Bahía en Foz, que recollen, é un proxecto familiar dos seus pais dende o ano 1963. E dende entón esa vida profesional está centrada nesa libraría, xestionando, atendendo o público, impulsando os cambios necesarios para facer dela o que é hoxe, aproveita todo o tempo posible para manter ese ambiente e ese espazo de atención que non deixa de ser tradicional, pero como ela nos apunta, foi engadindo novidades para seguir aí. A miña esquerda está Juan Rodríguez, que é o responsable desta libraría nova, que leva por título Galgo Azul. Se temos ocasión, el pode ao mellor explicarnos un pouco cal é a orixe dese nome. El é actor, xa o coñecedes, produtor e xestor cultural, que é moi importante para levar adiante un proxecto como este. É creador con máis de 20 anos de experiencia e fundador de Caramuxo Teatro, Pedras de Cartón, moi premiado, como sabedes, con mencións, etc. E, ademais, mestura ese traballo actoral como creador coa produción e mediación cultural, xestiona o Festival Tras o Cristal e agora, xunto con outro compañeiro, emprendeu este proxecto de Galgo Azul, unha nova libraría da Coruña que nace como centro de dinamización cultural no barrio de Agra do Orzán. E, por último, á miña dereita está Monse Vilar, que coñecedes. Ela defínese como feminista, activista e nai, e creo que iso quere que conste. É licenciada en Historia por esta Universidade, pola Universidade de Santiago, e conta con unha extensa e sólida formación especializada en materia de igualdade, teoría feminista e aplicación de políticas públicas con transversalidade de xénero. No ano 17 entrou a formar parte desa libraría de mulleres Lila de Lili. Tamén me gusta dicir que, e xa o comentamos, que é un proxecto único no Estado español. Isto é moi importante como modelo e como proxección que podemos lanzar dende Galicia. Nesa libraría, nese proxecto, exerce como recomendadora de lecturas, non sei se prescritora ou mellor non lle gusta, ela escolleu este termo, recomendadora de lecturas, tamén formadora no deseño de programas e publicacións no ámbito da coeducación e na incorporación das pedagogías feministas nos centros de ensino e nas comunidades educativas. Quería ser breve na miña presentación. Eu pedinlles que tamén se asustasen un pouco os tempos para que despois podamos falar e debater.
ser o caso. Delle unhas indicacións, non é necesario que vos asustedes necesariamente a ese guión, pero creo que así, pois, bueno, elas serán as persoas que mellor nos describan un pouco o seu proxecto, pois isto, como naceron, como evoluíron, como se manteñen, non? Que é moi importante, non? E por que incluso decidiron montar esa librería, que agora é pois, o seu proxecto vital, como a definirían, con que recursos humanos contan, que isto é moi importante, como se distribúen as tarefas, porque claro, para levar adiante todas estas actividades, non? Pois hai que estar moi disposta e moi disposto incluso traballar a fins de semana, non? Polo que vexo, organizar actividades en sábados e domingos, dentro e fora da libraría, como chegan a ese público lector, como fidelizan esas estrategias, non? Das que empezamos a falar aí pouco, que diferentes estrategias utilizan, non? Si son, pois, socias, si son un depósito pequeno económico para que hai un fondo, que actividades desenvolven, non? Ademais deste, pois, clubs de lectura, non? Interactuar co lectorado, etc., non? Que fan un pouco que realmente se manteña ese espazo como algo singular, non? Como algo único. E moi especialmente, evidentemente, pois, que espazo ten o lectorado do libro galego nas súas librerías, non? Como pois, algo que nos interesa especialmente, non? Para manter a promoción da lectura e da cultura galega, non? Neses espazos. Despois, se temos tempo, que imagino que sí, pois falaremos, vos parece oportuno, pois, de cifras ou de volume de vendas, do caso do libro galego, e, bueno, incluso de algunhas cousas que xa foron saindo e que fomos anotando con anterioridade. Así que, cando que irades, podemos empezar por Bahía. Empezo eu. Cando que irás. Vale. Bueno, pois eu son, a propietaria e xerente da librería Bahía, que temos unha librería en Foz e outra un pouco máis pequena en Ribadeo, non? No contexto que estamos falando, pareceme interesante tamén a zona onde estamos, porque a Mariña de Lugo é unha das comarcas galegas con maior uso do galego. Creo que nos estudios, aparte de que o vivimos ali, a maioría da xente fala galego, aínda. E, bueno, creo que este dato é importante, no que nos trae aquí. Igual que en Foz é así, en Ribadeo, por exemplo, notase moito a influencia de Asturias. Ribadeo é unha poboación que trae moita, a donde ven moitísima xente asturiana a comprar, e iso, por exemplo, notase moito na librería, na diferencia da maneira de tratar o libro galego nun pobo e noutro, ainda que estea moi cerquiña. Bueno, a historia, nosotros herdamos a librería de meus pais, que abriron no ano 63, por lo tanto vamos cumprir agora 62 anos a librería. E, bueno, a librería, claro, sufreu moitísimas transformacións, imaginadevos, desde o ano... Nosotros collímola, eu e o meu home, collímola hai 23 anos, e desde o ano 63 hasta ahora os cambios foron enormísimos, de todos os niveis. Pero o que sí mantemos é que somos unha librería generalista, unha librería de vila, que, polo tanto, queremos ser a librería de todo o mundo. Quero dicir, temos libros infantil e libros para a xente adulta, temos libro en galego e libro en castelán, traballamos todas as temáticas, non estamos especializadas en ningunha, temos algo máis de temáticas que outras, un pouco en función tamén do público e da xente que suele ir por ali e dos gustos da libreira, eso sempre. Pero traballámolas todas en principio, e traballamos tanto libros máis bestsellers como libros con maior calidad literaria. O que pretendemos nós sempre é que calquera lector ou lectora atope o seu espazo na nosa librería, porque como librería de vila somos un pouco a librería referente de vila e casi de zona. E outra vocación que temos é a de ser tamén referente cultural. E referencia cultural, a min gusta de moito, por unha parte é a de ser referencia, igual isto é demasiado pretencioso, pero polo menos ter un papel na cultura da vila.
Por unha parte, este papel cultural, facémoslo a través das actividades que organizamos, tanto infantís como para persoas adultas, club de lectura, presentacións de libros, todo isto que é máis así. Pero hai outra cosa que ten máis que ver co que comentaba Celia de facer comunidade, e é unha labor de promoción cultural menos visible. A min gustame concebir o mundo da cultura e, polo menos nas vilas, nas cidades, non sei como funciona, pero nas vilas concebila como unha especie de rede onde hai moita xente interactuando e moita xente que se conecta, e gustame ver a librería como un punto nodal dentro desa rede. É dicir, que a librería funciona como lugar en donde se dan as conexións de unhas persoas e outras que pasan por ali, e en ese sentido a libreira moitas veces é a persoa que é referente porque todo o mundo sabe que estás ali, é un sitio como físico ao que acudir, e entón moita xente, por exemplo, que chega a Foz, pois ven á librería, igual porque a coñece e tal, e entón fala con, oye, tú non sabes ti, entón se pone en contacto con non sei quen, que fai non sei quen, con non sei quen máis, porque estamos nós, e nós facemos como, e a través de alguén que falou, pois entonces, sabes, ou incluso a hora de recomendar os libros, nós tamén somos como de cousa conectora entre distintos lectores. Nós non lemos todo, pero moita xente nos fala de libros. E entón, moitas veces, tú recolles información non só do que lees ou do que nos dicen os editores, que estou de acordo con Óscar, que é moi importante, sino tamén do que dicen as propias lectoras e lectores, e tú vas trasladando. Entón, funcionamos aí como un pouco, como un nó de unha rede ou de un fluido de comunicación, donde nós, como temos esta presencia física, donde todo o mundo sabe que pode ir, pois facemos ese traballo de conexión entre uns aspectos e outros, e nese sentido contribuímos a crear máis rede aínda. A min esta parte comunitaria me gusta moito, pareceme moi importante, creo que é algo que hai que poñer en valor, e que hai que poñer en valor tamén cando falamos das librerías físicas. Por que somos tan importantes as librerías físicas? E creo que este aspecto é un deles. E despois, outro papel que temos, por suposto, é o papel como seleccionadores e como prescritoras. Creo que a prescripción é outra das cousas importantes que facemos nas librarías, e prescribimos a través do club de lectura, onde poñemos libros, moita xente nos pide prescripción, e outras veces somos nós que, se nos lo pida, dámoslo, porque somos así de chulas. Entonces, ese sería un pouco a situación na nosa librería. Creo que, basicamente, e con respecto ao libro galego, cal é o noso papel, ou cal pode ser o noso papel, e aí, sendo moi concretos, baixando xa ao concreto, nosotros encontrámonos con tres tipos de público que veñen á librería con respecto ao libro galego. E é o público que quere comprometido co libro galego. É dicir, o público que ven buscar libro galego e que quere ler en galego e que ven a nós a buscar este libro. E nese sentido, nós tamén somos como un referente, e isto a nós nos dá valor como librería, o ter unha amplia selección de libro galego fainos valiosas como librería para este público. Hai outro público, outro grupo de público que é o que non quere nin escoitar falar do libro galego. E moitas veces xente galegofalante, moitísimas veces. Pero que ti lle suxires un libro en galego cando se piden recomendación e non, en galego non, o sea, non queren nin escoitar falar. Con lo cual é un colectivo ao que, moi dificilmente. Eu ainda así consegui que algún destos vendería un libro galego, pero realmente non é fácil. E despois hai outro colectivo de xente que está aberta. É dicir, que non busca activamente ler en galego, pero que está aberta a ler en galego e que se atopa un libro galego que lle interese, ou se tú lle recomendas, ou se ve que está este libro traducido, pero que está traducido en galego e tamén en castelán, pode lexir o libro galego e pode mercar libro galego. E creo que este público claramente é o máis interesante a hora de pensar en que medre a venda de libro galego. Creo que é como o grupo,
digamos, diana, no? Ao que, sobre todo, teríamos que ir, ademais de mimar e cuidar moito a outro, no? O que xa elixe o libro galego. No? Este grupo hai que cuidalo e ter unha boa selección e estar ao día e estar informados, pero o público diana máis interesante é este outro, este que está aberto. No? Creo que esa é a cousa. No? Nos, o sea, como facemos, digamos, para promover a lectura en galego? Basicamente, como vos digo, o sea, a través do club de lectura, no que non exclusivamente lemos galego, pero sí maioritariamente lemos en galego. A veces hai algunha lectura que é en castelán, pero maioritariamente en galego. Cando hai traducción, pois que seña unha traducción tamén en galego. E tendo unha boa selección de libro en galego, e tendo un espacio, e recomendando o libro en galego, informando. Moitas veces alguén ven con un libro en castelán e dices, este libro sabes que tamén está traducido en galego? Ah, sí. Entón, yo enseñas e moita xente o colle, non? E tamén, bueno, presentando na librería, dándolle un espazo donde se ve, non? Cales son as dificultades máis importantes desde a nosa experiencia moi concreta? Pero desde a nosa experiencia moi concreta, creo que as dificultades máis importantes son, por unha parte, que este colectivo que vos digo de xente comprometida co libro galego é pequena, é moi comprometida, pero é moi pequena, en proporción con todo o resto de colectivo. Temos as dificultades que estábamos falando agora, que a veces non é fácil ter unha... E sei que se edita moito en galego e que hai cosas moi boas editadas e tal, pero hai moito público ao que dificilmente chega o libro galego que se edita ahora mismo. Isto é unha realidad. O sea, hai moito público, cando tú estás na librería vendendo, hai moito público ao que dificilmente chega. E deste público que digo que en principio estaría aberto, sabes, a mercar libro galego. Pero o que se edita, hai público ao que si chega, pero hai moito público ao que non. E iso unido, claro, a que a edición en galego é moito máis pequena, con lo cual o espazo proporcional é máis pequeno necesariamente na librería, non? E depois que hai unha corriente do propio mercado brutal que favorece o libro castelán e que vai en contra do libro galego, claramente. É dicir, os grandes grupos editoriais e distribuidores que teñen unha forza enorme no mercado a nivel de implantación, de marketing, de promoción dos seus libros, sabes, isto é unha inercia, non é inercia, isto está empuxado claramente, non? Pero que crea unha inercia no mercado moi forte de empuxe ao libro castelán, que non existe no libro galego, por moitísimas razóns. Entonces, que pasa? Que se temos en conta todos estes factores, realmente ter unha presencia interesante do libro galego nas librerías supón unha actitud como comprometida por parte da libreira ou do libreiro. É dicir, se tú te deixas ir pola inercia do mercado, non vas ter moito libro galego, ni moito espacio para o libro galego. Quero dicir, supón unha actitude como de compromiso. Claro, e isto xa non falemos de que xunto co dato de baixa do que baixou a venda do libro galego está o dato do que baixou o uso do galego. Por suposto, son dúas cousas que están absolutamente relacionadas, non? Entonces, por onde teríamos que ir? Eu creo que teríamos que ir por contrarrestar esta corriente que ven en contra e crear unha corriente a favor. O sea, que realmente fóramos capaces, en ese sentido, como que un pouco comentaba tamén a miña compañera Celia, ¿no? Creo que teríamos que buscar medidas concretas para crear unha corriente a favor do libro galego. E ten que ser medidas concretas que creemos entre todas. Iso está clarísimo. É dicir, as librerías temos o seu papel, as editoras ten o seu papel, a administración ten o seu papel, e, bueno,
e as escritoras pois, tamén terán o seu papel. Quero dicir, pero que ou somos capaces de crear unha corriente conxunta para tirar forte, no sentido contrario, ou senón, o libro galego, pois, o que pasa é que o espacio que ten é pequeno, e isto é así, non? E, bueno, pois creo que nada máis. Non sei o tempo que levo, igual me pasei ou non, pero isto era o que eu tiña preparado para decirvos. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Imos poñer, non sei se... Vale, nada. Vai haber aí un vídeo con fotografías de moitas das actividades que facemos, pero antes vou explicar un pouco como é a nosa librería. Nos nacemos hai, pois, un pouquiño máis dun ano, na Coruña, no barrio da Aga do Orzán, que é un barrio cunha densidade poboacional moi alta, das máis altas de Europa, e un barrio, sobre todo, con unha poboación migrante. No seu momento, nos anos 70, migrante que viña das zonas de Ourense ou da Costa da Morte, e agora, pois, migrante de outros espazos de Latinoamérica, hai moito chinés, por exemplo, bueno, de moitas zonas do mundo. Entón, é un barrio, a súa vez, un pouco estigmatizado dentro da cidade, porque hai barrios máis periféricos que, bueno, pois, teñen ese estigma que o Concello, pois, a veces non fai actividades culturais ou, cando son as festas, pois, son os típicos barrios que deixan un pouco fora porque se centraliza todo máis no centro. Entón, eu a verdade é que nacín nese barrio, nacín ademais xusto na rúa, vivín toda a vida na rúa onde temos a libraría, atopamos un baixo duns 150 metros cadrados e lanzámonos pois a facer un espazo que máis que só librería, gústame chamalo pois un espazo cultural do barrio, ese espazo cultural que non tiñamos no barrio e que a cidadanía do barrio asumiu como propio moi pronto, porque sí que é verdade que tanto Leo como eu, Leo ben pois do ámbito dos museos, eu das artes escénicas, pois asumimos o espazo como un espazo de actividades, sobre todo, que dinamizarían o ámbito da lectura. Por exemplo, por poñer aí, neste ano e pouco, levamos feitas prácticamente 300 actividades, o cal son unha moreda de actividades, sobre todo grazas á autoexplotación, porque ao final, pois, nós facemos a maioría das actividades. Por exemplo, unha das actividades para familias que facemos todos os martes son os contos dos martes, que xa é unha marca que asentamos e que sempre se esgotan as entradas para vir. É unha actividade de contacontos, con 3 contos, e unha actividade de obradoiro que vai asociada a un dos contos. Por exemplo, esta semana un dos contos era un conto de Carandraca, de Tarde de Sapo, entón fixemos pois un debuxo do sapo que tiveron que colorear e despois con matasogras pois era como se fose a lingua do sapo. Entón, desta maneira, pois tamén as familias moitas veces mercan o libro do que fan as actividades. Esa, por exemplo, a nivel familiar, a parte de moitos obradoiros que temos ou espectáculos que programamos no espazo, pois é unha das actividades máis exitosas, quizáis para familias. E en adultos, unha das actividades máis exitosas das que facemos é viños poéticos, que son recitais de poesía maridados con viños. Por exemplo, vou poñer o último que fixemos foi de Rosalía, e entón sempre poñemos un branco, un tinto e un licor. Pois, bueno, con Rosalía e petiscos tamén. No caso de Rosalía, por exemplo, co tinto ia un caldo de gloria que encargamos nun restaurante do barrio e entón a xente paga unha entrada e pois pode ver o recital e probar pois unha cata de viños. A verdade é que iso que fixo, que moita xente incluso que non estaba chegada á poesía, temos un público agora que asiduo e que ven todos os meses a viños poéticos e que era público que nin lía poesía nin o que lle daba un pouco alerxia incluso a poesía. Sí que é verdade que, por exemplo, a nivel de venta, a poesía
non notamos tanta diferencia, porque pásanos moito que dá a impresión de que a poesía agora mesmo está casi como vista como para escoitar ou como un espectáculo incluso, pero o mellor a xente non se anima tanto a mercar poesía. A ver se rompemos un pouco ese problema. Pero bueno, e despois, bueno, temos tamén clubs de lectura, temos presentacións, facemos, por exemplo, o día das librarías, fixemos unha festa da lectura compartida, que é isto que está tan de moda agora de que pois a xente se xunta nun espazo a ler. Entón, no noso espazo, porque a nosa librería ten como un espazo pechado a parte da parte onde vendemos libros, onde podemos facer moitas actividades, temos un aforo para 50, 60 persoas, e iso nos permite, como vedes aí o medio, pois facer poñer moitas cadeiras e poder bastante bueno, facer dende un rastro, por exemplo, que facemos en Xaneiro o rastro da Costa de Xaneiro e ven a xente e vende cousas. Este, por exemplo, é un roteiro fotográfico que fixemos pola zona onde está o Ágora. É unha zona que era moi rural e agora, pois, esnaquizaron a todas, van a ver, bueno, isto vai se construir. E antes de que empezaran a entrar, bueno, xa estaban as máquinas, pero fixemos un roteiro coa axuda do clube de escritura. E entón, pois, a xente facía fotos e a raíz deso escribiron, pois, textos sobre o que vían. E cando teñamos un oco, publicaremos esos textos e faremos un pequeno, pois, unha proba para que a xente, pois, coñeza eso, que as fotos e os textos. E non sei se vou ben de tempo, sí? Bueno. Sí. E unha cousa que, por exemplo, despois temos moitas ideas, que moitas delas non as podemos levar a cabo porque o tempo non nos dá, pero agora, por exemplo, unha cousa na que estamos aí como moi motivados é facer un club de lectura para nenos xestionado por nenos. De maneira que coa nosa coordinación, porque senón, bueno, se poden ir un pouco polas ramas. Pero, quero dicir, temos a un neno que ademais é fillo da miña socia en Caramuxo, que é moi lector, e entón, pois, dixemos, mira, vas levar ti o club. Entón, antes de nada, pois, temos que ver un pouco como xestionamos cada sesión e tal, para que non... Pero, bueno, queremos probar a ver que sai dai, porque nos parece que, bueno, que se xuntan o mellor, pois, 7 nenos de 10 anos a falar de libros, pois, nos parece que pode estar ben. E outra cousa, un pouco falando do que comentabas ti de prescriptores tamén, hai unha idea que nos xurdiu tamén hai uns meses, pero que, a ver, imagino que a levaremos a cabo, que son prescriptores de barrio. Entón, nós, por exemplo, na entrada temos unha pizarra no que a xente pois pode escribir libros que lles gustan, como, bueno, recomendacións do barrio. E agora a idea que tiñamos era que, por exemplo, hai un veterinario que temos casi enfrente, merca moita poesía, pois que o mellor é facer pequenos vídeos nos que recomende poesía e por que hai que ler este libro. Hai unha rapaza que ve moito a comprar fantasía, por exemplo, nos de fantasía pois non temos tanta idea, pois que ela nos recomende a xente do barrio, porque ao final tamén son persoas do barrio que a xente recoñece e que, bueno, pois pode servir o mellor para que se animen a mercar determinada literatura. En canto ao tema de galego, nos damos igualdade de presencia á literatura en galego e en castelán, ou se as novidades, nos sitios de novidades están en igualdade en galego e castelán. En infantil, por exemplo, se hai a versión en galego, sempre temos a de galego antes que a de castelán, porque nos parece que é a única maneira de compensar un pouco a cantidad de títulos que temos en castelán. E despois toda a comunicación que facemos en galego, porque sí que é verdade que eu, por exemplo, dende o teatro, sempre vivín o galego como algo vehicular do noso teatro e da nosa cultura, e vexo que na literatura, por exemplo, en canto a librería, non é así. O sea, na nosa cidade, en Coruña, eu creo que a maioría das librerías, todas as publicacións que fan, normalmente son en castelán. E entón, a mí eso chamame a atención, porque sí que é verdade que normalmente a cultura en Galicia, bueno, a música pasalle un pouco igual, eu creo, está como moi asociada á lingua, pero na literatura, o mellor, na parte de venta non tanto. E, bueno, eu creo que o mellor estaría guai que, incluso dende a normalización lingüística ou a Xunta, pois apoiaran máis, que poidera haber máis actividades nos espazos de promoción do galego.
Fue bastante rápido, yo creo que tiré ya. Necesito beber. Bueno, muchísimas grazas polo convite, muchísimas gracias a Monse, a Rosalía e a Ana por facernos partícipes. A verdade é que, bueno, sempre nos colle de sorpresa que nos conviden a estas cousas. Por cuestións de horario e conciliacións varias, de aí o de reforzar tanto a idea de que tanto Patricia como a min somos nais e temos que conciliar moitas cousas na vida. Ela non pode estar, gostaríame que pudera estar ela porque ela realmente é a promotora do proxecto da librería Lila de Lilith no seu momento. Ainda así, sí que quería puntualizar que non somos a única do Estado. Non somos a única do Estado. No Estado, por sorte, hai máis de unha librería especializada en autoras e en feminismo. Sí que é certo que, polo que nós sabemos, a día de hoxe somos a única no país. A nivel Galiza sí que somos a única exclusivamente especializadas en autoras. Non hai outros proxectos que sabemos que teñen un fondo tamén interesante en este aspecto, pero combinan con textos generalistas. Bueno, eu como son así moi guiadiña, Ana pasoume unhas preguntas e entón fixemos un pequeno batiburrillo así, non, de que somos, como nacimos e demais. Bueno, a librería Lila de Lilith nace no ano 2011, o 21 de outubro do ano 2011, na Rúa Travesa, número 7, aquí en Santiago, moi cerquiña do Consello, e leva habitando ese lugar desde estes últimos 14 anos, non, de vivencias libreiras. Como proxecto xurde da evolución natural, do que nós queremos considerar que foi a evolución natural dun proxecto anterior, do século pasado, nos anos 90 do século XX, que se chamaba Asociación Lilith, que era un proxecto de acción social e educativa destinado a facer protección e promoción dunha educación feminista no ámbito comunitario. A partir das derivas vitais das persoas que formaban parte dese equipo, que era unha equipa interdisciplinar, bueno, pois todo xirou e a súa orde chegou realmente a este proxecto que é a librería Lila. En Compostela houbera tamén, alá polo século pasado, unha librería que era María Valteira, que nos gusta recordar porque no seu momento, para moitas, foi moi significativo chegar a estudiar esta cidade e atoparte que había unha librería na que te falaban de feminismo e de mulleres, bueno, pois as que estábamos por aí, pois nos enchía de orgullo non poder estar. A partir do 2011 nace a librería, a partir do 2017, coa miña incorporación, nun primeiro momento estaba solamente Patricia na Lila, a partir do 2017 xa somos dúas, moitísimas, e conseguimos recuperar esa área de formación do proxecto orixinal da Asociación Lilith, coa que seguimos agora traballando, facendo promoción comunitaria. A Lila, quen a coñece, é unha librería especializada en autoras, en obras de autoras, é unha librería que oferta obradoiros, que presenta libros, que está vencellados co feminismo e coa igualdade, é unha librería de mulleres feministas, con bibliografía de mulleres autoras, especialmente en narrativa, pero, bueno, temos de todo o que se pode producir, todo o que poden producir as mulleres, literatura infantil e juvenil, banda deseñada, ensaio, temas especializados, sempre cruzados coa perspectiva de xénero e co feminismo. Arte, antropoloxía, filosofía, pensamento, política, teorías decoloniais, antigitanismo, feminismo islámico, antirracismo, é dicir, todo o que se produce a nivel de estudos feministas entra dentro da librería. Nos funcionamos con escolla, nos escollemos os libros que entran na librería, empezamos con un fondo moi pequeno, alá polo ano 2011, con unha librería moi pequena, con moitas necesidades, pero alá fomos e a día de hoxe no último inventario estamos rodando os 9.000 títulos físicos na librería, que non son poucos, tendo en conta que solamente temos libros de autoras. Nos seus inicios, eu recordo máis dunha vez esa frase de pero dá para ter unha librería de mulleres solo. Bueno, pois a día de hoxe temos 9.000 físicos e moitos máis que non nos caben realmente, non? O fondo, un pouco como comentaba Cielo, vaise construindo polos nosos intereses, polos nosos procesos vitais tamén. Pasamos de fixarnos moito de todo o que tiña que ver con educación infantil, con crianza, con puerperio. Pasamos agora, estamos na fase da adolescencia e da menopausia. Entón, bueno, pues todos esos fondos van incorporándose tamén polas nosas vivencias, polos nosos gustos literarios, pero sobre todo polo traballo tamén que nos, polas recomendacións que nos fan, desde as nosas lectoras máis afíns hasta lectoras que aparecen de repente e te preguntan por algo que non sabías nin que existía, por suposto polos comerciais e polas comerciais que veñen á librería a informarnos,
e un pouco polo que vamos vendo por aí, non? Porque non hai bastante onde escoller. En ocasións temos que xerar novas categorías e andeis, porque aparecen cousas novas e hai que metelas en algún lado. Tamén en ocasións desbordan e temos que valeirar fondo. Un dos nosos fortes é a literatura de autoras galegas, recollendo o pulo do tema da lingua para non ser prioritario. É dicir, o galego é a lingua vehicular da librería, é a lingua vehicular de todas as nosas comunicacións e, ademais, é un exercicio de constancia. É dicir, temos unhas autoras gallegas maravillosas, escriben maravillosamente ben, temos moito texto de autoras en galegas e para nós sí que están en un lugar privilexiado na librería. Sempre están por encima da literatura en castelán. É unha escolla que facemos e nos va moi bien. Tamén estamos moi centradas no tema da literatura infantil e xuvenil, principalmente porque traballamos con bibliotecas escolares e entonces sí que é certo, e aí coincido co que decía a compa Monse, non sempre son especialmente atractivas, pero a verdade é que teñen boa saída e aí sí que temos un traballo feito coas docentes, nos acompañamos e apoiámonos moito nelas porque evidentemente fomentan moito a lectura en esas primeiras idades. Sí que é certo que tamén personalmente, pola parte tamén que me toca como nai, sí que hai un espazo de lecturas que creo que temos un valeiro no ámbito de galego, sobre todo o tema de banda deseñada para esas idades entre os 8, 9 e os 12, 13 anos. Tamén temos un valeiro aí nos tempos de lecer, máis alá da lectura, non? Entón, igual vai acompañado todo por aí. Fixámonos moito nos textos de bibliografía de literatura infantil e xuvenil, tamén, por suposto, que teñan que ver con igualdade, promovemos a igualdade, sexualidades, identidades libres, formas de ser e de estar no mundo. E, a librería, preguntaba a Ana como foi cambiando. Foi cambiando o fondo, foi cambiando as libreiras e foi cambiando tamén a estética, non? Porque pasamos dese fondo pequerrechiño a ter que cambiar, facer tamén algunhas modificacións. Desde a pandemia nos apoiámonos moito no traballo comunitario, no noso barrio e na participación con outras comerciantas dunha zona bella que, se sodes de Santiago, sabedes moi ben que está en el top 10 do comercio de proximidade e de cercanía. Aí estamos loitando e loitar nunha zona bella no casco histórico de Compostela con un comercio de proximidade, con unha librería e además feminista, temos aí moita loita por diante. A partir da pandemia fixemos unha entente coa hosteleira que temos detrás, que tamén é unha muller, e ali na praciña de Sal se podes, para poder manter as distancias de seguridade e darlle seguridade ás nosas lectoras e ás presentacións, empezamos a partir da primavera a facer as presentacións tamén fora. E tamén en esa línea de ir mellorando, ir cambiando, ir modificando o espazo, tamén decidimos darlle unha volta á librería, temos 2 plantas, e entón agora as presentacións temos un espazo que lle dá un pouquiño máis de intimidade, de calidez, cando se van a facer as presentacións, e tamén vou a decir que nos permite ter a librería aberta e, polo tanto, vender, que, a fin de contas, nas librerías promovemos e promocionamos e recomendamos, pero temos que vender. E, ademais, tamén nos permite rebaixar o esforzo de traballo físico que nos supoñía estar desmontando e montando a librería cada vez que había unha presentación. Temos ao longo do ano entre 50 e 60 actividades, montar e desmontar a librería todas as semanas. A verdade é que aí os lumbagres iban resentíndose. Somos 2 libreiras, como vos contaba, pero as que estamos de maneira cotía detrás do ordenador e rodeadas de libros, pero temos un equipo de traballo importante. Temos unha asesoría fiscal e laboral que a verdade é que nos libera de moitas tensións. Temos equipos de xestión informática, que a día de hoxe é o fundamental para poder seguir traballando, e, sobre todo, temos algunha diseñadora que de vez en cando nos axuda a ter unha imaxe de marca xeitosiña. Programamos cursos, actividades de formación, lanzamentos de libros, música, teatro, que son parte da axenda mensual. Participamos en mesas sobre o libro, encontros, espacios asociativos. Patricia, a día de hoxe, forma parte da directiva da Federación de Librerías, pero tamén somos parte do movimento asociativo comercial e asociativo veciñal dos nosos barrios, dos nosos ámbitos na cidade. Acudimos a ferias como a SELIC, a Feira do Libro, participamos con mesas de libros en festivais e eventos como o Agroqueer, o Congreso Educativo LGTB, as festas do barrio de San Pedro, entre outras cousas. Como actividade estrela para nós, tamén pola parte emocional e emotiva, somos promotoras xunto a nosa querida Lola Ferreiro, que xa non nos acompaña en esta existencia vital,
da Mulleraxe ás Marías, que se fai cada 18 de xullo dende o ano 2012, na Estatua das Marías como recoñecemento antifascista. Temos un convenio de colaboración co USC e somos espazo de prácticas formativas do máster universitario en Igualdade de Xénero e Educación. Facemos colaboracións habituais en revistas, publicacións diversas nas que realizamos reseñas de libros e unha das actividades tamén que temos de constancia case desde o inicio da librería é o Clube de Lectura Feminista que temos en colaboración coa SEGA, que é a plataforma crítica literaria feminista. Ali sí que o porcentaxe mayoritario de textos que se leen son en galego e en moitas ocasións, por sorte, podemos contar coas propias autoras galegas que dan máis difusión aos seus textos. Participamos como xurados para diversos premios, certames en clave de xénero, tanto a nivel adulto como en moitos centros de ensino que nos piden colaboración e nos encantadas sempre de participar. E despois, así, para rematar como moi rapidamente, a forma na que temos de achegarnos ao noso público lector, aparte de estar na librería e que temos un público moi fiel, moi afín e moi amable e agradable, a verdade que é un luxo o público que temos que ven á librería, pois principalmente nesta era digital a través das redes sociales. Instagram, que sería así o que nos dá ahora un pouco máis de movimento, e Facebook, porque somos señoras del siglo XX. E nos permite ter álbumes coas novidades e estas cousas, ainda que cada vez é máis latoso ter que facer ese traballo. Utilizamos varios cancelos cos que identificamos as publicacións en Instagram, un é As Lileiras Len, é dicir, as persoas, tanto Patricia como a min e algunhas compañeiras que son comadres lileiras, pois cada vez que leen un libro, pois suben con ese cancelo e de alguma maneira pois vamos vinculando e tamén damoslle difusión aos libros. E despois dous dos que gozamos moito de compartir, que é o de Eu leo autoras galegas e Eu leo autoras, que iso tamén nos axuda a meterlle así a pequena cuña que podemos como lectoras e como autoras al algoritmo que todo lo domina para que nos vaya posicionando por aí, xa que estamos, pois poder ter o noso oco. Desde o ano 2022, a final de ano, no último mes, publicamos unha escolla das nosas mellores lecturas do ano, que sorprendentemente neste terceiro ano había expectación por saber cales eran. Entón pensamos, pois nin tan mal, algo ben estamos facendo. As nosas mellores lecturas, que non teñen por que ser libros publicados en ese ano, senón que son as lecturas que facemos a veces de libros clásicos que de repente se supón que tiñas que ter lidos e non os tiñas e decides leelo e alucinas, pois facemos coas nosas dúas comadres lileiras, que son Andrea Barreiro Freige, que é escritora e segadora, é dicir, forma parte da plataforma SEGA, e con Adela Touriñán, que ten o seu perfil en Instagram, que é @mazadahorta, que foi a primeira becaria do máster de xénero que tivemos na librería e a verdade que quedamos enamoradísimas dela e desde entón forma parte tamén desta comunidade lireira. Temos rede coa xenda de Federación de Librerías para publicitar e dinamizar o espazo online. Dispoñemos dun boletín por correo electrónico no que informamos sobre as actividades e os eventos na Lila a aquelas persoas que queren recibilo. E aí sí que deixamos sempre moi claro que non metemos publicidades, simplemente informamos das cousas concretas da librería e que se reciben como moito unha vez ao mes ou unha vez cada 2 meses. E como decía, como señoras do século XX que somos, pois tamén utilizamos os recursos analóxicos máis clásicos. Enviamos a medios para a publicación da axenda empresa, deseñamos escaparates temáticos con libros relacionados, promocionamos a axenda no escaparate, escrito a man, cartelería de eventos e, sobre todo, o clásico que máis nos funciona, que é a promoción informal no boca a boca, ou no boca a orecha, en este caso. E nada máis. Así xa remato. Moi ben. Non digo porque xa publicidade xa, senón vai estar. Vale. Bueno, podes aproveitar. Bueno, e aproveitando que cumpristes moi ben cos tempos, tal e como se vos pedía, e que temos agora a oportunidade de falar. A ver, hai varias cousas que saíron e que son constantes nas vosas diferentes profesións. Unha delas, para min, que destacaría é o da militancia, porque non é só militancia, evidentemente, co libro galego, pero hai a militancia co voso traballo, unha concepción de que o voso traballo é unha profesión
a que hai que dedicarlle tempo, alma e vontade e que a transmitides, non? E que iso é moi importante para conseguir fidelizar o público, non? Entón, a ver, a min ocorreseme que como sodes modelos e parece que xa tedes todo moi ben e que acadastes a gloria, igual podedes aproveitar o foro para falar un pouco de necesidades ou de posibilidades de mellora e incluso de como transmitir esa sabiduría que fostes adquirindo, ese potencial que tedes, non? Para que outras persoas que teñen a súa libraría ou que están pensando en montar proxectos semellantes, non? Que son, bueno, perfis diferentes, pois como non só animar a esas persoas, sino incluso formar, non? A esas persoas. Non sei se pensastes algunha vez o tempo que vos queda, pois facer isto, non? Porque eu creo que sodes realmente un exemplo moi interesante, non? Que pode funcionar noutras vilas, non? Vexo que o factor da poboación, non? A ver, o que pasa é que eu creo que, a ver, cada librería é un mundo, está claro. Por exemplo, o que comentabas ti de asociarte con a cafetería me parece maravilloso, porque sí que é verdade que nós, pois, xa pensamos un pouco a librería con ese espazo, porque, claro, vimos tamén de produción e tal, e entón vimos como unha necesidade que necesitábamos ter un espazo para facer actividades. Pero eu entendo que a veces compaxinamos actividades no espazo de actividades con actividades na librería tamén, e conviven as dúas. E claro, temos que mover tamén mesas, e eso sí que entendo que é un incordio para unha librería, pois ter que estar facendo eso, pois o mellor 5 veces a semana. E aparte que é un incordio para o movimento da librería tamén, de que vai xente a mercar libros e tal. Pero, por exemplo, pois mira, colaborar con unha cafetería do barrio e crear esas sinerxias a min pareceme clave. Igual que eu creo que a clave das librerías debería ser crear esas sinerxias con moitos axentes dos barrios ou das zonas onde estén. É vital, porque a nós, por exemplo, para levar tan pouco tempo, sí que é verdade que xeramos unha comunidade moi rápido. Pásanos moito que pois temos, por exemplo, agora unha rapaza que vai dar un obradoiro que dixo, non, quero dar o obradoiro porque todo o que se saque co obradoiro quero que quede para a librería, porque quero apoiar este espazo que é do barrio e, bueno, eso é difícil que pase, ou, por exemplo, cando foi o Día das Letras Galegas, unha veciña nos trouxe os rosquillas para dar cos libros, que dicir, que ao final hai unha implicación do barrio no espazo, e iso é o que vai facer que cando esa xente quera mercar un libro, pois o merque na librería e non vai a Amazon, porque ten algo, un punto de valor que non ten Amazon, claro. Sí, eu estou de acordo, xa foi un pouco que comentei, non? Nós tamén, o sea, temos relación con as asociacións, organizamos xornadas xuntas e con a asociación de escalado, non, estos que van ás covas, peleólogos, de aves, fixemos unhas xornadas de observación de aves na ría, o sea, todo ese tipo de cosas me parece fundamental, o sea, o tema de rede e de comunidade, e creo que non é raro o que che pasou, creo que é moi habitual. Claro. O sea, quero dicir, creo que é moi habitual cando realmente logras crear un espacio que engade valor. O sea, que engade valor e a xente, de verdad, que o agradece e a min pasou unha cosa, non sei que, bueno, estas anécdotas das librerías, non? Que unha vez ven un cliente e me, tes este libro? Non, me podes encargar? Sí. E cando yo vendín, dice, tomas para ti. Digo, como? E acaba de vender, digo, non, como vas a... Dice, sí, porque lle recomendaron os libros que lle gustara moito e sabes, como un cariño. Entonces, isto nas librerías pásanos moito, non? A ver, pásanos moito, que tamén ven un que che dice, oye, que borde eres e non volvo aquí, quero dicir, tampouco isto é, quero dicir, non? Claro, é dicir, hai de todo e isto non é aquí Alicia na País das Maravillas, quero dicir, hai de todo, non? Pero que sí que se dá con frecuencia este tipo de relación e este tipo de cariño que recibes da xente porque valora o teu traballo, non? E con respecto ao que dices tú da formación, sí que é certo que é un tema moi interesante e non é fácil. Nós, desde a Federación, sí que facemos xornadas, todos os anos organizamos xornadas formativas, nas que, bueno, traballamos sobre distintos temas, pero sempre se dá o encontro e o intercambio de, bueno,
pues, isto que estamos facendo aquí, pero de maneira máis informal. Estos encontros informais sempre son unha maneira moi interesante de intercambiar e onde vas aprendendo, non? Eu aprendí moitísimo de ir a encontros tanto aquí como a nivel estatal, sabes? Con distintos grupos, o Club Quirico, por exemplo, de literatura infantil, nos que facíamos xornadas, que aprendías e despois intercambiabas moito, non? E o intercambio cos compañeros e as compañeras é un momento de formación moi importante, non? E aí estamos traballando noutro proxecto tamén desde a Federación que, como estamos de secretos, non o vou decir, pero estamos traballando aí con un proxecto un pouco máis formal a ese nivel, que a ver se sale, pero sí. Porque sí que é certo que hai moito saber facer, non? Entre todas, non? Se nos xuntamos temos un potencial aí moi interesante. E sobre todo tamén en vilas, por exemplo, que o mellor un concello non pode chegar a moita actividade de dinamización cultural, e as librerías poden ser ese foco. E os concellos, por eso, teñen que tamén promocionar que se fan ese tipo de actividades. A nos pásanos, por exemplo, houve unha rapaza do barrio que escribira, ten a súa parella é chinesa e escribiu un libro en chinés e en castelán e veu no propor e ao final dai saiu celebrar o fin de ano chinés con actividades no barrio. E costanos un mundo que o Concello vexa eso como unha aposta cultural para ese barrio. Porque ao final, moitas veces as institucións nos ven simplemente como un comercio máis. E eu creo que as librerías non son un comercio máis. Sí, aí, nós, por exemplo, en ese sentido, sí que xogamos moito coa realidade de ser especializadas. Entonces, sí que é certo que o público que se acerca a Lila é un público que busca cousas moi concretas, non? Que sabe que as pode atopar. Tamén é verdad que entra a veces alguén preguntando por autores e lles explicas e se quedan como sorprendidas, non? Pero porque hai xente que chega de casualidade ou aínda onte, por exemplo, pola tarde, pois viña entrou unha persona, preguntou por un libro e a primeiro que me dixo foi: acabades de abrir, non? E tú, sí. Hai 14 anos. Pero si paso sempre por aquí, non? E de, bueno, claro, o sea, cada quen pola rúa vai observando o que pode, non? Nos, en ese sentido, sí que temos esa, eu creo que é unha ventaxa, non? Que a xente que se achega sabe que ofrecemos ese valor engadido, porque evidentemente tanto Patricia como a min temos unha formación e unha experiencia que nos permite tamén as recomendacións e os comentarios que facemos dos libros que temos na librería, pois procurar que sexan o máis acaído que se busca, non? E despois a necesidade, non? Decías, claro, nos facemos resistencia tamén desde o punto de vista local, non? Porque realmente ahora mismo ou as persoas que temos estes pequenos negocios, estes comercios, estes espazos no casco histórico de Compostela estamos super relacionadas, non? En xeral, polo menos aquelas que vamos con unha línea de recuperar a cidade para a vida cultural e para a vida dos barrios, non? Entón, en ese sentido, hai que, o sea, tens que estar asociada, sí ou sí, non pode ser unha illa aí no medio do deserto, non? Ainda que as librerías, bueno, pois eu creo que Compostela tamén é unha cidade na que o ámbito cultural e o tema do libro é importante, non? E sí, aí coincido contigo en que non sempre os concellos nos ven como sector cultural, non? Que eu creo que é unha das grandes loitas que temos que afrontar como libreiras, é dicir, si somos un comercio, porque si que vendemos, pero somos sector cultural, promocionamos a cultura propia. No teatro, as salas privadas teñen unhas axudas para que haxa actividades dentro das salas e tal, pero ao final as librerías son como espazos privados de cultura, pero que teñen que ofertar tamén actividades e por iso, mellor, pois, as institucións públicas pois teñen que apoiar con actividades o mellor para dinamizar e para crear pois lectores en galego, o que falábamos un pouco antes. E falta un pouco que haxa esa visión como de que a veces vas e te ven eso como un comercio máis que non crea nada máis. Sí. Bueno, tamén, eu creo que tamén é autocrítica que temos que facer. É dicir, as persoas que abrimos librerías, donde nos vemos, non? O sea, como nos vemos? Nos vemos como comercio, nos vemos como industria cultural, nos vemos como sector cultural, nos vemos como dinamizadoras culturais, non? Porque, e aí creo que está moi vinculado co que decía ahora Cielo, non? Da necesidade mellor de
bueno, do tema de ter formación, non? Porque eso, ten unhas características que se afastan de outro modelo de comercios. Entón, tamén hai que ver onde te sitúas ti en ese puzzle, como libreira, ti que eres? Unha vendedora de libros ou crees que realmente estás facendo unha xestión dunha parte do sector cultural que é o sector do libro? Non sei se hai algún man levantada xa por aí. Temos ainda un poquinho de tempo, non sei se hai que facer unha pausa. Xusto antes, Bueno, eu son David de Galaxia, que non sou de Galaxia aquí. Nada, tiña así varias cousas que foron surgindo do que falastes vos agora, e unha cousa que quedou pendente do anterior, que era co premio Castelao de banda deseñada, co libro de Bea Lema. Ese libro editou unha Deputación de Coruña no seu día. Non é que as editoras galegas non quixesen editar o libro ou non editen ese premio, e tiña unhas condicións moi leoninas de edición. Entón, non se editou casi nunca por editoras profesionais, pero porque non se podía, porque as condicións eran terribles. Este ano está editado por Editorial Galaxia o Rosalía Oculta, que foi o que gañou, e nunha edición moi bonita, por certo, pero con custe moi grande tamén, que tamén a veces parece que todo é culpa das editoras, pero hai moitos máis actores no sector. Quería decir iso. Pero sobre todo quería incidir no tema do feedback que se recibe cando vamos ás librarías. A mí me gustaría que eso que decía Cielo de compartir información e tal, eu estou encantado de compartir información con vos. Juan sabe, Cielo tamén. Moitas veces recibimos información en negativo. A maior parte das veces que entro a unha libraría, aí vou recibir súbeme este desconto, ou que libros máis feos, ou cousas así. Tamén recibo feedback positivo. E unha cousa que sí que podíamos facer para axudarnos mutuamente é compartir ese feedback. Eu, ao final do ano, igual visitei todas as librarías da zona de Coruña e Lugo de Galicia. E os libreiros non vos podedes ver entre vos demasiado porque abrides as mesmas horas. Estades as mesmas horas na librería, abrides as mesmas horas. Podedes utilizar tamén os comerciais das editoriais como canle de transmisión para axudarnos a compartir información e, por exemplo, que pasen cousas como con un libro que vou citar aquí, Flores de Ferro, de Mariña Pérez, que é o libro que vai estar no Club de Lectura da SEA, o sábado pola mañá na Liga de Lili. Ese libro é un libro que funcionou moi ben a base do boca a boca que hubo entre libreiros e editoriais. É dicir, as editoriais, cando recibimos o feedback positivo, tamén reaccionamos en positivo e rápido. E o último que iba a decir, que tamén se falou aquí, é sobre ese 99% que recibes esa cifra, de que os libros galegos de literatura juvenil están escritos exclusivamente para os centros de ensino. Na gala do libro, nos premios Follas Novas deste ano, hai 6 libros nominados na categoría de juvenil. Un é Nave, de Olaya Sendón, outro Cartas na escuridade, de Lois Pérez, da editorial Cuarto de Inverno, o Triángulo Vermello, de Marisa Vidal, de Carme Vidal, perdón, de Edición Xerais. Está Fora de Campo, de Rosalía Fernández Rial, de Galaxia, Purpuratero, tamén de Galaxia, e que me son a boa, de Andrea Barrega Freire, de Edición Xerais. Me gustaría saber cales deses 6 libros, e quitando a excepcionalidade que Fora de Campo de Rosalía Fernández Rial, polo premio que gañou, sí que está destinado ao ensino, quitando ese, me gustaría saber cales outros 5 libros foron escritos ou están destinados exclusivamente a público escolar. Son 5 dos 6 nominados. E que espazo se dedicou a eses libros nas librarías, e a mí molaríame que quitásemos ese preconceito que existe co libro infantil e juvenil galego, que parece que está solo destinado ao público escolar, e non é así. Que se vende moito nos colexios, lóxicamente, o ensino é obrigatorio en Galicia e a lectura é algo, forma parte do ensino, entón, pois aí haberá moitos libros recomendados. E xa por último, quería tamén, non sei, felicitaros, parabenizarvos polo modelo, os 3 modelos de libraría, non? O modelo de libraría de Vila, que ten Cielo en Foz e en Ribadeo, o modelo de libraría especializada feminista como é Lila de Lili, e o modelo chulísimo que tamén coñecín recentemente, e porque leva moi pouco tempo aberta, que a libraría de barrio que algo máis que unha libraría, non? Galgo Azul. E tamén, pois, cousas nas que podemos colaborar,
que son a utilización do espazo. As editoriais demandamos moito a utilización do espazo das librarías. Esa utilización do espazo, que son para presentacións ou actividades, moitas veces dedicadas á libraría en exclusiva neses momentos a esa editorial en concreto, que vai presentar un libro en concreto, en prejuicio de que se vendan outros libros ou que a librería está aberta para todo o público. Entón, cousiñas desas creo que son das que debemos falar para comunicarnos mellor, para que ese feedback. Pero poda contra nós, por exemplo, costanos un mundo atopar presentacións, mira que sachamos. Entendo que somos novos e que levamos un ano e o mellor pois hai moitas editoriais que o mellor tampouco coñecen o espazo e tal. Pero sí que é un traballo, quer dicir que non creo que as librerías non queiran facer presentacións. Non. Entón, quer dicir que, habendo tantas editoriais... Eu que facedes un esforzo grande, porque é un prejuicio do... E non che digo nada si tes a librería en Foz. O sea, traer autores e autoras a Foz é un imposible metafísico. Claro, porque por eso en canto dices, claro, de feito, un dos proxectos que presentamos, que empezamos o ano pasado e este ano vamos a ampliar, no convenio que temos coa Xunta, co tema das ferias do libro, é precisamente ese, o de levar actividades ás librerías, sabes, que a Xunta, aprobaron, van a poner uns cartos e vamos ter un pequeno fondo para poder traer autores a vilas máis pequenas, é que é imposible. Nosotros que temos un club de lectura, vou dicir, o noso club de lectura pagamos 10 euros ao mes. O sea, non só isto, sino que a xente paga 10 euros ao mes para poder traer autores. Porque eu, cando lles planteei o tema, sabes, a xente, digo, mirade, se queremos autores e autoras, se queremos ter posibilidade de que haxa xente que veña aquí, temos que ter un fondo. Porque tú non podes chamar e decirlle, fulanita, ves desde Santiago hasta Foz, que además a presentación é ás 8:30 da tarde, porque é no mesmo espacio da librería e temos que facelo cando pechamos. Así porque sí, as editoriais isto non o pagan, nunca jamás. E temos que, temos un grupo de 15, pero temos un grupo de 17 personas ao mismo pagando 10 euros ao mes para poder pagarlle algo á persona que leva ao club, que tamén creemos que isto hai que pagalo, non pode ser gratuito, porque estamos pedindo porque ten unha especialización e creo que isto de que todo seña gratuito non é ninguna cousa boa. Pero despois para poder traer os autores, para pagarlle, polo menos, pagarlles os gastos de desplazamento e que non lles resulte gravoso, pero sale do peto da xente do club. Está señalo de pagarlle aos autores e tamén de que pagarles o peto. Moitas veces se intenta cargar nas editoriais que pagan ese pago, pero por 20 libros vendidos é moi complicado que a editorial poda financiar tamén. Eu digo polo que tú decías de abrir a librería, es que comentáchelo tú, abrir a librería para que veña xente, digo, de par en par. Vive, e partamos da base cielo de que Foz quedalle lonxe a xente de Santiago, pero aos de Foz non lle queda lonxe. Os de Foz estamos convencidos de que estamos no centro do mundo. A Masa Mariña, para eso somos o centro do mundo, verdad? Eso é así, pero os demais non o queren ver. Por moito que tú lles sencillo e o digas e o expliques, digo, mira, non é sitio mellor para vir realmente. O sea, que outro sitio te podes imaginar mellor? Pois non o queren ver. E non veñen. Entonces temos que buscar as maneiras. Bueno, se vos parece, facemos unha pequena pausa para cambiar e podemos seguir falando nesta pequena pausa destas cuestións tan importantes como poñer a Foz no centro do mundo. Volvemos a -4, sí. E grazas, podemos aplaudir de novo. Grazas.
Estamos. Bueno, boa tarde de novo a todas e a todos. Grazas por resistir na última mesa da tarde, que sempre é importante, ainda que a verdade é que levamos unha tarde moi animada, de moito debate. Eu creo que o bo deste encontro está a ser que nos estamos atopando persoas en torno ao libro, en torno ao leitmotiv das librarías dende diferentes ámbitos ou sectores, e que iso é sempre unha alegría, non? A min, cando Loli Vilaverra, Rosalía Fernández Rial e máis eu pensamos esta xornada coa complicidade da Federación de Librarías de Galicia, a verdade é que era unha mesa que me facía especial ilusión, porque eu creo que nese ecosistema do libro galego, pois ten moito sentido que traballemos en rede, que traballemos ao redor de algo, e que neste caso, pois, por iso quixemos titular a mesa un hábitat acolledor, espazos de colaboración coas librarías, non? A parte, agora que vou presentar as compañeiras que me acompañan na mesa, tamén me fai especial ilusión dicir que somos todas mestras en diferentes ámbitos, e creo que iso non é unha casualidade en absoluto, non? A miña esquerda está María Pousa, que ten un extenso currículum, é funcionaria do Corpo de Mestras dende 1988, dirixiu durante 6 anos a Escola Infantil de Barrio Novo, en Pastoriza, en Arteixo, ten diversas publicacións, e eu creo que María é un nome que xa soa, porque é a coordinadora do Plan de Bibliotecas Escolares da Xunta de Galicia. Eu sempre que vou fora, pois o digo con moito orgullo, posiblemente o mellor plan de bibliotecas de todo o Estado. Así que moitas grazas por estar, María. E a miña dereita, en primeiro lugar, temos a Ángeles Pacoret, que se define como docente por vocación e política por convicción. Cree firmemente que a educación e o activismo político son ferramentas imprescindibles para o desenvolvemento dunha sociedade máis formada, igualitaria, xusta e comprometida. Gustoume moito este extracto do seu currículum. Voulle engadir a Ángeles, se ela mo permite, o feito de que ten pasado por diferentes niveis educativos, tamén con cargos de xestión, que eso, pois, quen os vivimos, quen os vive, sabemos que se aprende moito neles. E un pouquiño máis alá, temos con nos a Yaiza Peixoto, que foi extremadamente humilde no que nos mandou como currículum, pero a min me abonda dicir, porque sei o que implica, que é mestra de educación infantil no ensino público, é actual presidenta de Espazo Lectura, que agora nos contará ela mellor que é Espazo Lectura e que fai Espazo Lectura, pero sí que me gustaría, xa que ela non o vai facer, así mo dixo, pois lembrar algúns dos numerosísimos premios que ten Espazo Lectura no seu haber. Premio Irmandade do Libro na modalidade de fomento da lectura no 2009, segundo Premio de Dinamización Cultural Everest no 2010, Premio a mellor iniciativa cultural ou de fomento da lectura na Gala do Libro Galego en 2016, e o último, eso que me saltei, 2, para que vexan, Premio Liber a mellor iniciativa de fomento da lectura en bibliotecas abertas ao público 2024. Ben, imos funcionar dunha maneira moi semellante á da mesa anterior, cunha salvidade. Elas nos van presentar primeiramente pois a institución, a asociación, a iniciativa a que veñen representando en grande medida, e despois lles vou lanzar algunhas preguntas para ir descubrindo, profundizando, comentando entre todas e todos. Por seguir un pouquiño a orde que temos no programa, pois comeza María Pousa como coordinadora da asesoría de bibliotecas escolares da Xunta de Galicia. Gracias.
Bueno, en primeiro lugar, en dar as grazas ao Consello de Cultura Galega, á Federación de Librarías, a Dolores, a Monse e a Rosalía, que non este aquí, por contar coas bibliotecas escolares. Eu, así brevemente, porque creo que interesante vai a ser o diálogo que temos despois, e presentar, para que non o coñeza, que é o programa de Bibliotecas Escolares de Galicia. A Asesoría de Bibliotecas Escolares ven funcionando desde o ano 2003, cando Cristina Novoa chegou á Consellería e empezou todo isto que leva 20 anos, que parece pouca cousa, pero eu creo que non é pouca cousa dentro do que é o sistema educativo. É un programa pioneiro no territorio español e a día de hoxe prácticamente único, porque houve programas que caeron a outras comunidades autónomas e non aquí. No ano 2005 fixose a primeira convocatoria do Plan B. O Plan B é o Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares. Foi un ano no que se integraron 48, creo que, porque foi unha convocatoria distinta ás que temos agora, que cada ano se integran 25 centros, 48 centros educativos, e a partir de aí foi medrando ano a ano, hasta hoxe en día que superamos os 860 centros educativos de Galicia. É dicir, xa unha porcentaxe, creo que a idea da Consellería é que chegue o programa de implementación e desenvolvemento das bibliotecas chega a todos os centros educativos de Galicia. O programa de bibliotecas está baixo paraugas do Plan LIA, que é o Plan de Lectura, Información e Aprendizaxe. Agora mesmo temos un presuposto anual de 3 millóns de euros. E non o quero dicir aquí por algo baladí, senón que ten moita relación donde estamos. A maior parte deste presuposto vai destinado a comprar fondos para as bibliotecas escolares de Galicia. E aí as librarías teñen moito que decir. Estar dentro do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares significa recibir un acompañamento, recibir formación, pero recibir todos os cursos escolares, unha partida económica, todos os cursos para compra de fondo e tamén, bueno, dos primeiros anos e logo, bueno, en anos alternos, mellora para o equipamento, mobiliario ou gastos funsibles. É dicir que o presuposto que teñen os centros educativos de Galicia é moi importante para isto. E aquí a alianza coas librarías é imprescindible. Desde que eu agora mesmo estou na asesoría, pero eu estuve en equipos de biblioteca desde ese 1988, eu tamén son de outro século, todavía máis atrás, que empecé a miña labor docente. Sempre, desde que Cristina Novoa nos fixo este agasallo, a todos os que nos dedicamos á educación en Galicia, que foron as bibliotecas escolares, se puxo moito fincapé en que existía algo que se chama cadea do libro e que esa cadea nunca se debería romper. Entón, aí entra en que, bueno, despois vou nas preguntas vamos tal, o que é a relación que temos desde o noso programa cas librerías de Galicia. Todo isto vai acompañado de formación, pero todo isto vai acompañado de unha palabrita que nos gusta moito decir, bueno, realmente son dúas, que é tecendo redes. Xa se falou antes de isto, cando falaron as librerías. Para nós, a biblioteca escolar, o centro educativo, non é unha illa tampouco, independentemente que estean no centro de Compostela ou en Foz, senón que é parte da comunidade. Non debe estar nunca de espaldas e é parte do tecido. Eu si creo, e creo que no equipo de asesoría o creemos todas, que aquí están varias compañeiras, que as librerías para nós non son tendas, sino que son equipamentos culturais. E iso aparece en todas as convocatorias, resolucións e formacións que se fan desde a asesoría. Entón, é un acompañamento a centros, un dotar de recursos económicos, un equipo de 9 persoas que conformamos ahora mismo a asesoría, 5 aquí nos servicios centrais e 4, unha en cada unha das provincias de Galicia, que facemos ese acompañamento directo aos centros. Pero que tamén promovemos que se vayan tecendo esas redes con toda a comunidade, que entendamos que a escola, que a biblioteca escolar non é unha illa, non pode funcionar sin o resto. Entón, bueno, para nós é algo moi importante. Eu creo que me vou a calar. Bueno, vou a decir, no, porque claro, que senón ya destripo la pregunta. Spoiler das preguntas. Queda feo. Queda feo. Pero, bueno, decir que aparte deste programa, o programa grande das bibliotecas escolares é o programa o Plan B, que é o Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares, pero logo temos outros programas que están aliados directamente co que
a lectura. Un é os clubs de lectura, que hoxe en día temos cerca de 500 centros educativos incorporados a este programa, máis de 1000 clubs de lectura en todos estes centros, porque hai centros que teñen unha barbaridade de clubs, club de lectura de adultos, de manga, de ciencia ficción, de non sei que, de non sei cuánto. É dicir, esa promoción, eso xa vai directamente a eso. Temos outro programa que se chama Lectura de Familias, que é o programa que leva menos tempo, pero que consideramos que era moi importante, porque as familias tamén forman parte da mediación lectora e nos debemos, desde a biblioteca escolar, facer un acompañamento e tamén implica a compra de fondos para ter un espazo para as familias dentro da biblioteca escolar, con libros relacionados coa crianza, coa educación, pero tamén con libros de lectura para adultos que podan ter ali. E temos outro programa, como o de Biblioteca Creativa, que foi un programa que naceu para que entraran outro tipo de linguaxes na biblioteca, pero tamén entra a linguaxe do libro físico, porque hai moito libro que fala de arte, que fala de robótica, que fala de outro tipo de expresións culturais, que non é así. E despois, creo que non se me olvida ningún programa con a lectura. É que como non me los apunte. Creo que non, porque logo temos a radio, temos voluntariado, pero xa son outro tipo de... Biblioteca Inclusiva. Esa foi unha acción, sí. Biblioteca Inclusiva foi unha acción que se promoveu ao longo de 3 cursos, que se dotou con partidas extraordinarias, porque aparte destas partidas fixas, cando sobran cartiños, pois se fan como partidas extraordinarias aos centros educativos, para promover o que nos chamamos os silencios da colección, ou as melloras que se teñen que facer na colección. E aí, houve ao longo de 3 cursos, 2 anos de formación, pero 3 cursos de partidas extraordinarias para mellorar a parte inclusiva da biblioteca escolar, é dicir, a parte de que houvese todo tipo de libros para todo tipo de dificultades lectoras ou de lectores que leen diferente, pero tamén libros que nos incluíran a todas e a todos, porque a inclusión non é só as necesidades educativas, é algo máis que eso. Entón, esas tamén son accións específicas. Desto vamos a falar despois, pero como saliu o fío do que dixemos antes, que ocorre? Que cando se dan todas estas accións, nos encontramos que non temos fondo. Decimos, vamos a dar este ano X cartos ás bibliotecas escolares para que compren libro de non ficción. 50% ten que ser en galego. Entón, os teléfonos empezan a botar lume, porque non hai. Era o tema que falábamos antes. Hai unha parte que é moi difícil completar na colección, sobre todo hoxe en día, unha biblioteca escolar, según as normas da IFLA, que sabedes que a organización internacional que acolle todo tipo de bibliotecas, tamén as bibliotecas escolares, a última revisión, que ainda non está publicada, pero sí que xa na Feria de Bolonia do ano pasado o comentaron, é que unha biblioteca escolar debe ter un 70% da súa colección de non ficción e un 30% de ficción, é dicir, todo o contrario do que pasa nas bibliotecas escolares. Pero a veces xa non só pasa porque non hai. E se nos vamos ao galego, pois, como decía outro, Winston, temos un problema, non? Entón, bueno, eso tamén é unha dificultade que nos vamos atopando con todo isto. E eu creo que despois xa seguimos. Moi ben, moitas grazas, María. Agora, pois, Ángeles, que creo que non o dixen antes, e desculpa, é a responsable da Praza dos Libros de Carballo, a parte da concelleira de Biblioteca, Arquivos e Normalización Lingüística. Necesito... Sí, claro. Pode ser que sea este. Sí. Vale. ¿Quieres que te cambie? Casi, sí. Bueno, pues casi yo, por casi voy pasando. Claro. Bueno, nada, boa tarde e grazas tamén para non repetirme xa a todos por convidarnos, non? É un placer estar aquí compartindo con vos esta tarde, sobre todo para coñecer de primeira man cales son esa vosa visión dos libros e como ás veces é diferente a visión dende as librerías a dende o punto de vista institucional e, sobre todo, eu tamén, como dicía Monse, como mestra, pois tamén, é dicir, depende de que lado esteas, pois ves aristas que desde outro punto de vista pois non eres capaz de ver nese momento, non? Como ben dicía Monse, eu veño de Carballo e ali temos unha iniciativa que, bueno, é a PLIC, que é a Praza dos Libros de Carballo, e, a ver como...
Sí. Bueno, con esta serán xa 17ª edición da Praza dos Libros e, aínda que levamos xa 20 anos con esta iniciativa, non? Realmente non é unha feira dos libros como coñecedes vos, as que hai nas grandes cidades galegas, etc., sino que é algo está relacionado lóxicamente cos libros, eles son os protagonistas, pero é algo diferente e ora intentarei transmitírvolo en un par de minutiños, non? A mellor definición do que é a PLIC é unha feira dentro doutra feira. Os que coñecedes Carballo seguramente saibades que todos os xoves e os domingos alternos temos unha feira ali na praza do Concello onde podes atopar desde produtos agrícolas, gandeiros, manufacturados, etc. Pois ben, quixemos reconvertir ese espazo e que durante uns días fosen os libros os protagonistas dese mesmo espazo, pero non únicamente eles como protagonistas, sino que compartiran eses momentos. Foi así como naceu a Praza dos Libros e durante 4 xornadas, aló polo mes de xullo, e vai dende xoves a domingo, 2 delas coinciden con o mercado de xoves e domingo de feira, pois precisamente xurde ese ambiente máxico onde os libros e os produtos de proximidade e de gran calidade que temos ali comparten espazo, non? Son 4 días increíbles con multitudes, actividades variadas e diferentes e quizás a diferencia con outras feiras dos libros é que toda a programación corre a cargo dos bibliotecarios, das 2 bibliotecas que temos no Concello e do persoal do arquivo. O cal é todo un reto, non? Porque a veces non temos a logística que teñen unhas cidades grandes, non somos unha vila moi pequena, pero tampouco somos unha grande cidade. Entón temos aí ese problema e ese reto, pero creo que, que imos ano tras ano superando as dificultades e creo que hoxe en día aplica xa un referente dentro do mundo literario, non? Nós temos o que chamamos filosofía PLIC. A primeira delas, a primeira característica esencial é que promovemos e promocionamos únicamente o libro en galego, é dicir, en ningunha das nosas presentacións, que temos presentacións dirixidas a todos os públicos, presentamos ningún libro en castelán, todo dende sempre, dende a primeira edición, e seguimos manténdonos aí a pesar das dificultades que ás veces temos para atopar novidades editoriais, porque outra das características é que todas as presentacións que realizamos son novidades editoriais do ano en curso, o cal cada vez é máis difícil, precisamente polo que comentaba Cielo de Foz, que aos autores e ás autoras costalles moito mellor os desplazamentos, as presentacións literarias de adultos son normalmente a última hora da tarde, entón, tes que pagarlles hotel, hai unha serie de dietas, entón é moi complicado, non? Por outro lado, promovemos o comercio local a través precisamente das librarías. Todas as librarías do Concello participan na Praza dos Libros e mesmo algunhas outras que non son do Concello nos piden participar, non, de concellos limítrofes. Ningunha delas realiza ningún pagamento, todo é de balde, todo está financiado 100% polo Concello e en concreto pola Concellaría de Bibliotecas, o cal tamén ano tras ano nos supón un esforzo orzamentario tremendo. Para facervos unha idea, a pesar de que eu non son de matemáticas, máis ben son de letras, o ano pasado a organización da PLIC estivo rondando os 35.000 euros. Iso supón máis dun 50% do orzamento total que manexamos. O cal, lóxicamente, cada ano iso vai aumentando e, sin embargo, ás veces os orzamentos non aumentan da mesma maneira que os gastos, o cal complica toda esa organización. Outra das características é que impulsamos e damos a coñecer as publicacións dos autores e das autoras locais e efectivamente son quizás as que teñen máis afluencia de público porque creamos un ambiente confortable, agradable, cómodo para os autores e que dean a coñecer as súas obras e onde están rodeados de veciños, de amigos, de xente que os quere, non? Entón, todo ese amor polas letras, polos libros, polas lecturas compartidas, eu creo que se transmite nesas 4 xornadas que de verdad que son de locos, dende que nos levantamos ata que nos deitamos non paramos, non?
E, por último, a relación cos produtos que vos dicía de proximidade. De feito, dúas das xornadas están relacionadas, por exemplo, o xoves, que é o día da inauguración, temos unha actividade que é libros con atún. Entón, con cada compra, agasallamos con un pack de latas de atún. Por que atún? Pois porque Calvo precisamente é un dos nosos patrocinadores, que é o único, digamos, axente externo que colabora no financiamento, non? A Fundación Luís Calvo. Entón, pois temos os libros con atún os xoves e o domingo temos un libro, un pan. E con cada compra tamén agasallamos con un molete de pan de carballo, que é o noso produto estrela. Entón, pois, bueno, intentamos facer esa conexión e despois, aparte de todo eso, as programacións é super variada e super diferentes. Por exemplo, a parte das presentacións literarias para todos os públicos, tanto para nenos como para adultos, pois contamos con música, concertos, obradoiros variados, contacontos, ás veces algo de maxia. O ano pasado, por exemplo, concretamente, houbo actividades relacionadas coas artes plásticas, porque coincidiu que finou un dos nosos carballeses máis ilustres, que era o gravador Manuel Facal. Entón, pois fixemos unha homenaxe e tivemos obradoiros tan interesantes como os de escultura creativa, que, bueno, eu creo que lle dan un pouco de diferenza a nosa Praza dos Libros coas outras feiras dos libros, que non desmerecen, por suposto, para nada a miña opinión, pero sí que nós temos ese punto diferenciador, non? Quizás porque somos máis pequenos e temos outra forma de organizarnos. E despois temos un espazo tamén sempre para a regueifa. En Carballo leva dende hai 3 anos funcionando unha escola de regueifa que tamén depende da área de normalización lingüística que levo eu e entón pois sempre temos un espazo para amosar como funciona esa escola, etc. Un pouco para darlle esa visibilidade a algo que é tan noso da comarca de Bergantiños como é a regueifa. Con respecto á infraestructura e a logística é moi sinxela. Temos únicamente 9 casetas, unha das cales é da organización, das bibliotecas e do arquivo. Temos unha gran carpa central que é onde se desenvolven todas as actividades e todas as presentacións e temos despois un espazo de sinaturas. No espazo de sinaturas non asinan únicamente os autores e autoras que veñen presentar libros, senón todos aqueles que así nos lo solicitan. Entón, sempre temos un espazo cada día onde previamente, claro, teñen que ter falado connosco e poden asinar os seus libros, non? Simplemente quería decir que sen as librarías esta PLIC non sería posible. Elas son o xermolo, elas son o centro neurálxico da praza e forman parte do programa. E, de feito, nós, unha vez que remata a Praza dos Libros, solicitámosles unha valoración por escrito de todo o que foron esas xornadas e xa empeza a nova Praza dos Libros, porque a partir de aí ese é o punto de partida da Praza dos Libros do ano seguinte. Temos en conta as súas suxestións. Alá polo mes de abril temos unha reunión onde hai propostas, intentamos telas en conta. Ás veces non é posible ter todo en conta, pero sí que intentamos telas en conta e despois todo o que realizamos está sempre relacionado con elas, tendo a elas en conta e por suposto que son un dos piares fundamentais da PLIC. Eu diría, para rematar xa, que a PLIC ten 2 piares fundamentais. Por un lado, a contorna, e dentro da contorna refírome ás librarías e tamén aos autores e autoras da localidade de Carballo, e por outro lado, o libro en galego. E xa sei que aquí se repetiu unha e outra vez ao longo da tarde, pero creo que nun contexto como estamos na actualidade de emerxencia lingüística, a promoción do libro en galego debe ser fundamental. E nós levamos xa 20 anos con eso e o noso compromiso é seguir aí. Moitas grazas. Moi ben, e a quenda agora de espazo lectura na voz da súa presidenta Yaiza Peixoto. Cando queiras, Yaiza. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, moitas grazas por convidarnos. Para o espazo lectura é moi importante pois que se nos teña en conta neste tipo de actividades porque nos facilita dar a coñecer o noso proxecto. Espazo Lectura é unha asociación de fomento da lectura do libro en lingua galega que está situada en Gondomar, no Val Miñor,
organiza actividades en ánimo de lucro relacionadas coa promoción da lectura e do libro en lingua galega. O libro é o elemento central, é un elemento de socialización fundamental tamén, que é outro, digamos, dos piares da asociación, que é a cohesión grupal, ir tecendo fíos, como dicimos nos, moitos fíos de afecto. Espazo Lectura naceu no ano 2006, un grupo de nais e de pais dun colexio rural agrupado de Gondomar decidiu que quería comezar a organizar contacontos na Biblioteca Pública Municipal porque non existía esa oferta e, bueno, había que desplazarse a outras cidades, neste caso a Vigo, bueno. Entón comezaron a organizar eses contacontos, pouco a pouco foi uníndose cada vez máis xente ao Contomar, que é unha actividade que a día de hoxe continuamos desenvolvendo, e foi a semente de que en xaneiro de 2008 pois se constituíse formalmente a asociación co obxectivo de desenvolver actividades para promover o libro e a lectura en lingua galega. Despois de 17 anos, Espazo Lectura mantén unha programación estable con máis de 100 actividades por tempada e despois tamén ten outras propostas máis esporádicas que van xurdindo de asistencia libre e gratuita. Este é outro dos nosos principios, que as nosas actividades son de asistencia libre, non hai que ser socio ou socia para participar nelas, e tamén gratuitas, achegando o libro, achegando a lectura a todas aquelas persoas que queiran participar, sexan adultos ou sexan pequenos. Este traballo é posible grazas á rede de voluntariado que ten a asociación e que pois é o piar fundamental. Sen todas esas persoas que altruistamente dedicamos o tempo a desenvolver toda esta programación, pois Espazo Lectura non se mantería. Polo tanto, pois é moi importante todas estas persoas. Bueno, e non é pouco o tempo. Esta é un pouco a liña do tempo de Espazo Lectura para que vos poidades facer unha idea. Pois no ano 2006 comeza esta andaina que xa antes incluso de constituirse formalmente as persoas que naquel momento estaban ali percibían a necesidade de ter que comezar a organizar outros clubs de lectura. Había necesidade de outras organizacións, de outras actividades, había moito movimento. Entón, incluso Lendo Contigo, que é o club de lectura para nenos e nenas de 7 a 11 anos, xa naceu antes da constitución formal. El, no 2008, pois xa se constitúe a asociación e nacen pois 2 clubs de lectura e 3 actividades anuais estables. No 2009 inaugúrase a Casa da Lectura. A Casa da Lectura é a sede da asociación na que realizamos algunhas das nosas actividades, en a que existe unha biblioteca con fondos exclusivamente en lingua galega para todas as persoas que estean interesados en ir alí e leválos emprestados. Esa catalogación de fondos comeza no ano 2011. No 2012 créase o Comando LE, que é o Club de Lectura para Adolescentes e Contos en Cueiros, que son unha actividade de dinamización lectora para bebés de 0 a 3 anos, quedando así cubertas esas 2 franxas de idade que aínda non se atendera. A raíz de Contos en Cueiros nace un grupo musical, a Banda dos Cueiros, que incluso chega a publicar un libro disco, a autoeditarse un libro disco que xa está esgotado para disgusto de moitas persoas que o buscan. Así que no ano 2018 pois xurden de entre as persoas que estábamos na asociación pois a necesidade de ter un grupo de lectura feminista que é o daquelas que len. No ano 2024, despois, xa sabedes, pandemia, e nese momento nos tiñamos a sede da asociación, a Casa da Lectura, pois non estaba en moi bo estado, así que o Concello decide arranxar as instalacións, o cal nos fixo, ademais de moita ilusión, porque hai ali un proxecto tamén nesas instalacións deseñado para ser un proxecto titulado Museo do Conto,
que a idea é crear ali un espazo para realizar actividades alrededor da lectura, do libro, responder así a moitas necesidades de espazo e de espazo fundamentalmente que temos, non? Entón fixo ese arranxo na Casa da Lectura que se reinaugurou no 2024 en xaneiro. Así que agora estamos de estrea. Casa da Lectura é esta escola, é unha escola rural, unha pequena escola rural que xa non funcionaba cando a asociación comezou a andar e agora é a sede de Espazo Lectura na que se realizan moitas das actividades que programamos, pero tamén se realizan na biblioteca. Esta é a pequena biblioteca que temos ali dentro, que está dotada con agora mesmo máis de 4.000 exemplares. Son libros que nos envían as editoriais que apoian o proxecto, que son socias protectoras deste proxecto. Grazas a elas podemos dispoñer de todos estes fondos. E, abre os mércores para que a xente poida ir. Esta é un esquemiña da programación que temos de actividades infantis e xuvenís. Agora vou falar brevemente de cada unha delas porque son consciente de que son moitas pero todas as actividades abranguen todas as idades e ademais hai actividades anuais e outras máis esporádicas. Contos en Cueiros, como vos dicía, é un contacontos que se realiza para bebés de 0 a 3 anos, unha vez ao mes. Pretende ser o primeiro encontro dos bebés e das familias cos libros. É moi importante, procuramos coidar moito os clubs de lectura e as actividades dos pequenos, porque son a base do que despois son o lector actual e o lector futuro, digamos, non? E tamén procuramos asesorar, na medida das nosas posibilidades, as familias. Tamén estes lugares, Contos en Cueiros especialmente, é un lugar no que as familias atopan moitos recursos que non coñecerían se non asistiran a esta actividade. E, polo tanto, tamén saben que mercar cando van ás librarías, que isto é algo que moitas familias nos din, que dende que asisten ás actividades de Espazo Lectura saben ir á libraría, saben escoller, saben recomendar. Polo tanto, isto é algo moi positivo, coidamos, para todos. O Contomar é o contacontos, a semente desta asociación que naceu por alá, hai moito tempo. Cada luns nos reunimos na Biblioteca Municipal de Gondomar para contar contos. Conta contos calquera persoa que queira. Moitas veces son as propias coordinadoras e coordinadores, pero tamén hai familias que se animan a colaborar, que ese é o obxectivo, que isto se manteña grazas á participación de todas as persoas, que sexa algo, un sentir de todos. Os mércores na Casa da Lectura, esta actividade tamén está dirixida a nenos e nenas de entre 3 e 10 anos e as súas familias, porque isto é outro aspecto fundamental. As familias acompañan sempre os nenos ás actividades, non os deixan ali e marchan, senón que van con eles a todas as actividades e forman, e son parte da actividade, participan e queremos tamén enganchalos. Moitas veces isto ocorre, é algo moi bonito porque houve épocas nas que acudía toda a unidade familiar ás sesións da Casa da Lectura, moitas veces, a nai, o pai, os avós, porque lles gustaba moito, e acudían en familia. Ademais de realizar unha contada, tamén un contacontos, despois realizamos unha pequena actividade que pode ser tanto artística como musical, como corporal. As persoas que van ali a contar tamén son voluntarios e voluntarias da asociación ou familias que queren colaborar. As sesións son moi variadas e iso dá un toque tamén moi bonito porque os nenos que asisten habitualmente teñen unha variedade de contadores amplísima e cada persoa que non se dedica para nada profesionalmente a isto ten a súa maxia dentro e vai dando a coñecer e os nenos reciben todo iso. O Lendo Contigo é o club
de lectura para familias e para nenos de entre 7 a 11 anos. Realizase unha vez ao mes. Normalmente propoñemos unha lectura que les leen previamente, asisten á sesión coas súas familias e moitas veces temos a sorte de que veñen os autores e as autoras e, bueno, pois é precioso. Procuramos ás veces facer algunha chiscadela, algún xogo, algún concurso, algo así diferente, non? Ademais de que moitas veces os autores que veñen tamén teñen unha proposta preparada e bueno, descubrimos moitísimas cousas e aprendemos moitas máis. O Comando Lé é o club de lectura para adolescentes que se reúne o último sábado de cada mes de 8 a 12 da noite. Aquí xa non asisten cos pais, iso non é algo que non... xa non hai cabida aquí para eles. Non sempre hai unha lectura proposta mensual, pero sempre se xira ao redor do libro. Ás veces, por exemplo, neste momento están traballando moito a oralidade, a música popular, a tradición e houbo sesións nas que traballaron as cantigas, outras nas que aprenderon sobre instrumentos de tradición galega, instrumentos musicais. Entón, non sempre hai un libro, pero moitas veces sí que hai, bueno. Tamén ven películas, obradoiros, fan unha excursión, teñen o seu momento de cea compartida, porque é fundamental tamén tecer esa relación entre eles. Bueno, pois é unha actividade que consideramos que é moi interesante e que ademais tamén é unha alternativa de ocio moi importante, que estes rapaces poidan realizar algo. Gondomar é unha vila, non... Bueno, un sábado pola noite, pouca alternativa de ocio hai, se tes 15 anos. Entón, bueno, pois é un grupo que bueno, pois é unha alternativa, pensamos, moi interesante. O Sete Vidas é un club de lectura para adultos, de narrativa. Se reúnese unha vez ao mes na biblioteca. O funcionamento é o clásico, digamos, non? Pois propoñemos un libro, asistimos, comentamos a lectura e moitas veces tamén acompáñanos as autoras e os autores. O Lecturas Debuxadas é un club de lectura de banda deseñada para adultos. O mesmo funcionamento, unha vez ao mes na biblioteca, e moitas veces tamén asisten os autores e as autoras. E o daquelas que len, que é o Club de Lectura Feminista, este reúnese bimensualmente na Casa da Lectura normalmente, e o obxectivo é a conversa de obras de diferentes xéneros dentro do punto de vista feminista. Tamén adoitamos contar coa presenza das autoras. Logo, de forma xa anual, realizamos o Dar de Ler como a quenda de beber, que é unha sesión de lecturas compartidas en voz alta que celebramos arredor do Día do Libro, que realizamos unha semana, a Semana do Libro e da Lectura. Levamos 18 edicións deste Dar de Ler como a quenda de beber. As persoas escollen unha lectura, van ali e fan unha pequena lectura de 2-3 minutos. É unha maneira estupenda de, primeiro, dar a coñecer a asociación, porque ás veces parece que se non saímos da biblioteca, ás veces tamén é difícil que nos coñezan, non? Entón, moitas veces procuramos tamén facer actividades fora da biblioteca. Entón, damos a coñecer a asociación e ademais tamén recomendamos infinidade de libros e recomendamos e, bueno, crease un espazo moi bonito. A noite na biblioteca, que, como o seu nome indica, unha noite que os nenos, as nenas e os adolescentes do Comando Lé dormimos na biblioteca e, bueno, celebrase a finais do mes de maio e arredor do libro tamén. A Fogueira dos Versos, para pechar a tempada, tamén unha festa con música, poesías arredor da fogueira. E isto facémolo grazas aos socios ou socias que queren asociarse e económicamente pagan a súa cota para poder facer para que nós podamos facer todo isto, porque Espazo Lectura é unha asociación que non conta, digamos, con apoio institucional de ningún tipo a nivel económico e, polo tanto, todo isto que facemos sai das cotas e cota dos socios e das socias. E, por outra banda, tamén socios protectores, que son isto que vemos aquí, non? Centros de ensino que nos axudan a espallar as nosas actividades, entidades culturais, editoriais que son socias protectoras da asociación e nos envían todas as novidades para poder ter nós
unha biblioteca e, ademais, poder ler os coordinadores as obras para propoñelas, é unha libraría. Estas serían as editoriais, e a libraría, neste caso, é Libraida. É unha libraría que é socia protectora da asociación. Despois, nas preguntas, seguramente falemos de como colaboramos con ela, pero ali nós estamos visibles, teñen un espazo no que aparecen os clubs de lectura, as lecturas dos libros que imos facer, e que, ademais, serviu de refuxio en moitas ocasións nos que, por diferentes motivos, non contábamos co espazo municipal, digamos que nos acolleron un pouco para poder ter presenza tamén na vila. Entón, houve aí moitas actividades, incluso nos cederon o seu escaparate para facer sorteos e darlle visibilidade e demais. Todo isto que vos acabo de contar así vai se recoller nun documental que estamos gravando nestes momentos, A rebelión da lectura, que está dirixido por Alma Alonso e Ansun González, que podedes seguir nesa conta, que se estreará no ano 2026. E nada máis, estas son as nosas redes, por se nos queredes seguir, e moitas grazas. Moitas grazas. Imos seguir entón con esas preguntiñas que me gustaría formularvos. Algúnha foste xa contestando, polo menos parcialmente, entón sí que vos agradezo por cuestións de tempo que si xa contestastes, pois sexamos un pouquiño áxiles na resposta. Vou pasar directamente á segunda pregunta que vos formulei, non? Que era directamente, pois, como promovedes a colaboración coas librarías, que non nos explicitou claramente, e se considerades que se podería incentivar máis, e de que maneira. Non, se vos parece, seguimos coa orde que temos no programa, que tamén un pouco afila case na que estamos. María. Bueno, pois nos, todas as convocatorias dos programas que vos falei antes, as resolucións e unhas instruccións que salen desde a Dirección Xeral de Ordenación e Innovación Educativa, que é onde ahora mismo está o programa de bibliotecas escolares, en todos estes documentos, cando hai unha aportación económica ás bibliotecas escolares para a compra de centros, hai unha indicación expresa en todas elas de que a compra se debe facer nas librerías de proximidade. Entón, isto é algo que se fixo desde a primeira convocatoria que saliu de Plan B. E creo que ao longo destes 20 anos, porque este no 2025 cumple o Plan B 20 anos, é algo que está como xa en unha cultura dentro da biblioteca escolar. Non vou a dicir, porque sería unha mentira, e xa teño a nariz grande de abondo, que todas as bibliotecas fan compra en librería de proximidade. Seguimos con bibliotecas que compran en ese sitio que empieza por aí e acaba por Zón, que te vale para comprar un librito e un tornillo, co cual é moi práctico todo eso, pero cada vez son menos. E aí é un esforzo tanto por parte do profesorado que está nos equipos de bibliotecas como por parte das librerías. Despois, cando falemos das actividades que se fan conxuntas, xa direi, porque aí é como un camiño de ida e volta. Nós imos ás librerías, pero moitas veces a librería é a que vai á biblioteca escolar tamén. Pero, bueno, é algo que está regulado na norma e que nós en bibliotecas somos moi cansinas con todo. E este é un dos temas, pois eso, de que nós formamos parte dunha comunidade e os investimentos se teñen que facer no tecido social desa comunidade. Eu queríame centrar solamente con respecto á colaboración en dous aspectos. Por un lado, o aspecto xeral do día a día das bibliotecas. Eu levo 2 anos na Concellaría e realmente desde o principio puxemos unha directriz clara, que todas as compras dos fondos das 2 bibliotecas municipais se realizaran en librarías de proximidade. É dicir, nós non compramos a editoriais directamente, tampouco compramos en grandes superficies, entón todas as nosas compras son en librarías do propio Concello. E despois, con respecto a PLIC, é o que vos dicía antes, que desde o primeiro momento estamos
estamos sempre en continua relación con eles, solicitándolle propostas, porque ás veces, é o que vos dicía antes, depende de onde mires ou como mires as cousas, pois ves aportacións que ti non caeras nelas. Entón, é moi interesante escoitar o punto de vista de todo o mundo. E, sobre todo, onde un evento onde os libros son protagonistas, eu creo que os libreiros e as libreiras e os bibliotecarios e as bibliotecarias son os que teñen que dicir. E os demais, pois, estamos aí para apoiar un pouco todas esas propostas que vayan saindo. Pois, bueno, nos fomentamos a libraría é socia protectora da asociación e, polo tanto, forma parte da asociación. E ela, pois, dende o seu espazo, pois, tamén dá a coñecer o noso proxecto e, ao mesmo tempo, nós, dende as nosas actividades, damos a coñecer a libraría. Entón, xurde aí como unha retroalimentación que, bueno, pois é unha maneira de colaborar, non, con esas librarías, de establecer a nosa relación e é imprescindible, pensamos, coidar esa relación coa libraría, mantela sempre o tanto dos libros que imos traer para que poida facer unhas previsións, informala da programación, incluso ás veces coordinarnos, non? Porque evidentemente pois esa libraría tamén ten a súa programación, as presentacións e demais. Entón, bueno, pois desa maneira. E outra maneira tamén é, ás veces, facemos actividades puntuais e procuramos parar nesa libraría. Por exemplo, se facemos un contacontos pola vila, procuramos que un dos puntos sexa aí, dar a coñecer así para a todo o mundo, non, que participa nestas actividades. Moitas grazas ás tres. Imos pola seguinte. Moitas xa contestastes en parte sobre cal é o voso papel da vosa institución, da vosa asociación na promoción da lectura en galego, pero me gustaría preguntarvos tamén polas dificultades disto, porque imagino que algún haberá. Sí, bueno, eu vou facer unha cosa que se me olvidou. O fío do que dixo Ángeles, que xa levamos falando ao longo da tarde sobre as prácticas das editoriais. Iso é algo que nos, así como en todas as convocatorias, resolucións e instruccións, sae claramente o que hai que comprar en librería de proximidade, tamén en todas as formacións que acompañan ao longo do curso escolar ás nosas bibliotecas escolares, sempre se fixo moito fincapé en que non se pode comprar directamente as editoras. Non podemos vender a colección da nosa biblioteca porque unha editora nos traiga un contacontos. E non podemos entrar en un xogo como sí que os hai, e por desgracia siga habendo, de que unha editora faga un desconto dun 50%. Porque iso é unha práctica desleal e ilegal. Entón, bueno, iso tamén é algo que se denuncia desde... que se fala cando falamos de conformar a colección da biblioteca na que nos axudan as librerías. Falábamos antes, o decía Celia ao principio, hai unha cadea do libro, é unha cadea moi frágil, e non podemos empezar a partir ningún deses eslabóns. Respecto, igual que salen as instruccións que hai que comprar en librería de proximidade nas convocatorias, é que todo o fondo que se compre desde as bibliotecas escolares ten que ir o 50% en lingua galega. Que ocorre en programas ordinarios, clubs de lectura, plan B, eso se vai compensando. O problema é cando hai dotacións extraordinarias sobre unha determinada temática, porque hai temáticas en que o fondo en galego, sobre todo para determinadas idades, non está nin se aparece. Entón, nós tamén nós estamos, ahora mismo está eso muerto desde fai 3 anos no Consello Asesor do Libro, en que estaban escritores, editores, ilustradores, tamén estábamos as bibliotecas, e sempre se fixo esta demanda, demanda de que necesitamos libro non ficción en galego, necesitamos isto, porque nós estamos pedindo ás nosas bibliotecas, a esas coleccións, e o desequilibrio na colección das bibliotecas escolares entre o fondo en galego e o fondo en castelán está aí, pero a veces está aí porque non hai maneira de equilibrarlo. Bueno, con respecto á promoción do libro en galego, nós como administración, lóxicamente, sempre, desde todas as áreas, intentamos promocionar non só o libro en galego, sino todo o que está relacionado coa cultura galega. Si é certo que nos atopamos con dificultades.
É evidente que, como dixen antes, sí que somos conscientes de que estamos nunha situación de emerxencia lingüística e, aínda que Carballo é unha oase lingüístico, porque sí, é certo que o é, a maior parte da xente é galego falante, pero aínda así estás vendo, sobre todo eu na escola, vexo día tras día, estou vendo como está reducíndose esa porcentaxe de nenos e nenas que antes viñan á escola falando galego, pero agora xa están chegando falando en castelán. Entón sí que estamos vendo ese retroceso, non? Seguimos promocionando a través de todas as áreas actividades dinamizadoras unha e outra vez desde apego, desde os cero, desde os máis pequerrechiños hasta os adultos, pero sí que atopámonos con certa reticencia ás veces, sobre todo a lectura en galego. Entón, nós fomos conscientes diso na valoración da... Bueno, cando fixemos as valoracións que facemos ao inicio de curso, a hora de programar actividades e todo, entón decidimos empezar polos máis pequenos. O apego funciona moitísimo e moi ben en Carballo, entón empezamos por aí, pero o problema que nos atopamos é que as actividades son múltiples e variadas e todas en galego, pero as familias chegan e falan en castelán aos nenos. Entón, como ti non atopes a complicidade das familias, é moi difícil revertir esta situación que evidentemente é moi preocupante, non? E, aínda así, por exemplo, nós, na actualidade, dentro das bibliotecas funcionan varios clubs de lectura, todos en galego, un deles é de nenos de, creo que son de 6 a 9 anos, temos outro de adolescentes e mocidade, que ese foi quizás, aí é onde temos a nosa asignatura pendiente. Costanos moito chegar a esa franxa de idade, porque non atopamos actividades que os motiven, non sei, non estamos atopando o camiño. E temos dous de adultos, un exclusivamente en galego e outro que combina obras en galego e en castelán. En todos temos as plazas cubertas, pero sí seguimos detectando esas dificultades. Seguiremos pelexando e tentaremos que ano tras ano conseguiremos, supoño que máis lectores e lectoras, que é certo que unha vez que proban, non? Eu sempre intento enganchar a xente con novela negra, que é a que máis suele tirar, entón recomendo mellor Arantxa Portavales ou tal, e a xente despois sí que che di que lles gusta, pero en principio son reacios a, xa digo, aínda a xente galego falante. Costa moito que a xente lea en galego, moitísimo. Bueno, no noso caso, tratarse dunha asociación de fomento do libro e a lectura en lingua galega exclusivamente, non temos ese problema, porque quen ven pois xa sabe que o obxectivo é ler en lingua galega e crear espazos de fala e de diálogo en lingua galega. Sí que pode ser que nos teñan preguntado por que non ofrecemos clubs de lectura en castelán, pero é sinxelo, quero dicir, o obxectivo do nacemento desta asociación é ese, e non hai máis que explicar. Nós non temos esa dificultade, a verdade é que nas propostas que realizamos esos clubs de lectura teñen moi boa acollida. Normalmente son persoas que ademais son lectoras e a maiores de ler o que o propoñemos, e ademais son libros que propoñemos, van á libraría, mércanos alí, recoméndanlles outros libros en lingua galega. A verdade é que somos como unha comunidade, digamos, entón non temos ese problema. Así que é verdade que podemos atopar máis dificultade para promover, para recomendar libros en determinadas etapas, como por exemplo de bebés, de 0 a 3 é moi complicado atopar, ou incluso que as editoriais que son socias protectoras, pois moitas non editan de 0 a 3, ou outras petamos nas portas pero non hai resposta, o cal é unha pena, porque tamén facemos unha labor de dar a coñecer todos os libros das editoriais, e falamos moito de todas. Tamén na franxa da adolescencia, digamos, no Comando Le, tamén costa ás veces atopar, e en banda deseñada de adultos en lingua galega. Moitas veces propóñense libros en castelán, aínda que a lingua vehicular do club sexa sempre o galego, pero tamén é certo que este club de lectura leva dende o ano 2008 unha vez o mes, quero dicir, xa se esgotou, digamos, moito do que está publicado actual, antigo, e moitas veces se recurre a outra lingua, pero nese sentido son as dificultades que podemos ver. Moitas grazas. Imos coa seguinte, se vos parece. Dende que formades parte da asesoría do CLIC,
en concreto, de espazo lectura, que boa práctica que envolvese as librarías resaltaríades? Porque estamos vendo unhas traxectorias moi amplas, non? E moi diversas e moi potentes. Entón, que iniciativa relacionada con estes espazos é un pouco así a vosa preferida, a máis singular, a que vos parece que ten máis proxección? A ver, eu aquí sí que trouxe en chuleta para isto, para non olvidar. Bueno, é que eu non podería escoller entre nada desto. Eu creo que hai unhas prácticas tan boas entre as librerías e as bibliotecas escolares que así rapidamente vou a decilas, non? O que decía antes, hai un camiño de ida e volta, é dicir, nós vamos ás librerías porque ali nos aconsellan. Falábamos antes de que vivimos a punto de morir por novedades. E entonces, claro, ti podes filtrar, pero necesitas que alguén te axuda a filtrar. E aí a libreira que ti teñas de confianza, ou as libreiras, porque tamén o traballar con libreiras especializadas é así. Entón, nos recomendan, nos axudan a conformar a selección, nos axudan a completar a colección da nosa biblioteca, chegan ás nosas bibliotecas. Lola da Enea de Santiago pateouse a Terrachá, a Ribeira Sacra de Lugo, levando libros, levando xogos, levando cousas a lugares que non teñen esas librerías de proximidade como podemos ter en zonas máis urbanizadas. Despois, hai experiencias como, por exemplo, a que ten lugar na Estrada, nos centros educativos da Estrada, que fan 2 guías de lectura conxuntas ao ano coas librerías da Estrada. Entón, son guías de lectura que salen desde os centros educativos, pero que tamén están nas librerías da zona, é dicir, un traballo conxunto entre elas. Hai clubs de lectura que se desenvolven en librerías, ou algunhas da sesión dos clubs de lectura. Hai visitas ás librerías de grupos antes poñía Juan, eles teñen unha serie de ofertas para os centros educativos da contorna, me imagino, de que podan visitar a librería, de que se podan facer ali actividades, pero tamén hai visitas do alumnado dos clubs de lectura, do alumnado voluntario. Nós temos un programa que é o voluntariado na biblioteca escolar, que son alumnado que quere axudar a traballar a súa biblioteca, e moitas veces estes grupos van coas persoas do equipo á librería a facer a compra para a colección da súa biblioteca. E os clubs de lectura moitas veces tamén van e fan eles esa selección. Ou, cando os librerías van aos centros, é o alumnado o que fai esa selección co persoal da librería. Tamén se levan a familias. Ali eu tuve unha experiencia como coordinadora da biblioteca de celebrar un Día da Muller nunha librería da Coruña que nos acolleu, onde fixemos unha sesión de contacontos e onde despois o alumnado explicoulle ás súas mamás, tías, primas, porque isto só lo facíamos cas mulleres, sobre as mulleres nos Xogos Olímpicos, porque era o tema que traballábamos na biblioteca ese ano. É dicir, que escolleron esa actividade para nós. E logo todas as actividades que nos ofertan as librerías, nos ofertan poder ir ali a que nos conten un conto, a facer algunha actividade cultural e de outro tipo. E despois nós temos unha serie de actividades ao longo do curso escolar formativas para as persoas coordinadoras das bibliotecas escolares. Temos unha grande no mes de novembro que é libre, que pode ir calquera persoa. E aquí, moitas veces, na formación, ven a dar formación libreiras e libreiros, porque hai unha parte da colección sobre a que eles teñen máis información da que igual non podemos ternos. É dicir, que tamén nos acompañan nesa parte tan importante que para nós é a formación. É dicir, estar en continua formación para eso. Entón, ya. Moi ben, Ángeles. Bueno, antes de nada, darlle os parabéns ás 3 propostas que saíron aquí, que me encantou o título de Gromos Singulares, porque a verdade é que dá gusto ver como desde as librerías estades, sodes realmente referentes culturais, non? E iso tamén nos estamos vendo nas librerías que temos en Carballo, é dicir, temos, creo que contar, non quero olvidarme de ningunha, pero creo que ten 7 ou 8, creo que son 8, e todas elas están, non ao nivel que estades vos, seguramente, pero sí que se están facendo cousas moi interesantes desde as propias librerías para eu quixera introducir quizás aquí un termo, facer librarías habitadas, e explícome no de habitadas, onde os que somos amantes da lectura, e non só da lectura, sino tamén de outro tipo de arte, como poden ser as artes plásticas, ou mesmo a banda deseñada, ou outro tipo de artes, poidamos encontrar en esos espazos lugares cómodos e acolledores, onde poidamos compartir con persoas que teñen as nosas inquietudes, todas esas
esas cousas que son maravillosas, ese teatro, eses obradoiros, eses contacontos, e que me encantou todo o que propoñedes. E, sobre todo, pois eso, creo que falta algo moi importante, que é a colaboración das institucións coas propias librarías. Eu creo que chega xa o momento de que hai que recoñecer ese valor que estades aportando á sociedade e que moitas veces quedase aí en mera, pois vou a ir a esta actividade, levo o neno a este contacontos, etc. Creo que teríamos que tirar, ou deberíades de tirar, creo, desde a Federación, por conseguir que as administracións se involucren máis e poida haber unha relación de colaboración. Bueno, penso que as librarías están xa hai tempo que consideran que ese espazo debe ser unha casa, non, para todas as persoas que van. Entón, pois algo que considero que están funcionando moi ben e que se ve cada vez máis é a proposta, non, todas as actividades que se están levando a cabo nas librarías. Tamén hai outro aspecto que é moi complicado, pero tamén é fundamental, que é o tema das redes sociais, que queiramos ou non está aí. Saber utilizalas ben fai que estean moi presentes na comunidade, porque ao final pois todos estamos metidos en redes e que unha persoa que leva unha libraría saiba utilizala de maneira intelixente e profesional, penso que fai que chegue, non, a moitos. Logo iso, sobre todo, pois que eu penso que o fundamental é que eu como usuaria ou como lectora que chegue a unha librería e que haxa unha persoa que te recomende, que sexa un bo profesional. Eu penso que iso tamén está cambiando moito, non? Que non son intermediarios, son persoas que aportan moito neses espazos e penso que para iso as redes son unha ferramenta imprescindible. Moi ben, e para finalizar, polo menos deste lado da mesa, porque como dixo antes Loli Vilavedra, aquí nesta casa os horarios son firmes e nos queda moi pouquiño. Unha última pregunta que case un xogo, e porque eu creo que nos temos que ir de aquí pois con ideas que teñen que ver con tecer redes, con tecer fíos, cos libros e o pan, e recollín 3 cousas que dixeron as componentes da mesa, non? Cos datos claros, pero tamén coas ideas firmes para despois seguir falando. Entón, só vos podo preguntar como sería ou é a vosa libraría ideal. Onde está, que prestacións ten, en que está especializada, como se chama, cal é o voso soño de... Que se note un pouco que eu, se teño outra vida, que nunca se sabe, vou me poñer mística, querería ser libreira. Bueno, a ver, eu, como vivo na Coruña e aquí hai varias libreiras e libreiros da cidade, non penso mollarme. E non vou a decir, eu estou de acordo co que acaba de decir Yaiza, creo que a evolución das librerías nos últimos tempos decía Dolores ao principio, que eran espazos onde estar felices, que nós tamén intentamos nas bibliotecas escolares. O que decía Celia de ese terceiro espazo, que tamén o consideramos nas bibliotecas. Entón, eu creo que isto, na maior parte dos casos, aí me queda algunha librería residual desta que ten unha estantería ali e que pone gallego. Queda, pero poucas. E outros son espacios onde te podes coller un librito, te podes sentar e o podes estar ali mirando, que non te vai a ver ninguén a botarte fora. Pero eu sí que non vou a decir ninguna librería galega porque non podería. Entón, eu teño a miña librería moi favorita é a Sendac de Barcelona. Eu é que son maestra infantil, unha devota de literatura infantil e juvenil, e é un espacio, no que eu, por exemplo, si boto en falta nas librerías de Galicia, pois esa entrada que ten a Sendac, donde logo chegas a caixa e xa tes 200 euros gastados, que a parte de literatura infantil e juvenil internacional, que é aquí fondo que ven de Italia, que ven de Francia, que é un lujo e que aquí non o atopamos. Entón, o tens que traer de ali ou pedir por internet. Pero é un espazo moito que mostra Juan, é dicir, é un espacio de dinamización cultural. E a mí, por exemplo, fan unha actividade que a mí me encantaría que a tuvésemos aquí, porque temos moitos clubs de lectura, temos moitas presentacións de libros, que eu creo que é un modelo a revisar, porque a mí
creo que xa hai que darlle unha volta a ese tipo de cousas, pero ali fan talleres para adultos, a que a veces vai profesorado, non? Pois de como aprender a ler un álbum, ou de como aprender a ler, pois vamos a dedicar 3 semanas a aprender a ler a un clásico como Tommy Ungerer, é dicir, promover ese tipo de actividades para o público adulto, porque a veces esas cousas facemos para os máis pequenos, pero é que eu tamén quero aprender. Entón, esa sería a miña librería ideal. A libraría ideal podía ser ficcional, pero tende cuidado con María Pousa, porque se vas a Barcelona vai presionar para que vayas a Sendac e gastas máis de 200 euros, seino por experiencia. Bueno, se vas a la Finestres de Arte tamén. Sí. Ángeles, a túa libraría ideal? Ai, pois bueno, a ver, a miña libraría ideal sería aquela que sería especializada en nada e aberta a todo. E digo en nada e todo, un pouco aí que un pouco parece que un pouco incoherente e antagónico, pero un pouco que fora onde todos puidéramos ir, non? Pero onde ninguén se sentira excluído, non? E sí que botei de menos, e seguramente hai por aí proxectos dese tipo, pero nas librarías que eu coñezo, polo menos sí que me falta un espazo, que é un espazo adicado ás persoas diverxentes, non? A todos, debe ser que, bueno, eu pola miña profesión pois vexo cada día pois máis nenos e nenas con necesidades especiais, e sí que boto de menos pois ese espazo onde atopen o seu lugar, onde poidan encontrar, e nas nosas bibliotecas temos libros adaptados, é verdade, pero sí nas librarías esos espazos especiais para eses nenos e esas nenas especiais que cada vez pois forman parte do noso día a día e que están aí. Estaría en Carballo, supoño. Estaría en Carballo, claro. Sí. E Yaiza? Bueno, pois unha libraría que, ademais de todo iso no que nos estamos pensando, non, espazos amplios, luminosos, lugares onde ler, tomar algo e demais, pois que te permita tamén coñecer títulos que van máis alá do que está en moitas librarías, non? Un pouco na liña do que dicía María deses títulos internacionais que moitas veces, pois claro, non chegan. Pois que nos dean a coñecer algo máis, que haxe así como tesouros escondidos, non nesas que os hai, pero bueno, darlle así ese aspecto. E logo, pois tamén ter unha boa programación, dinámica, actividades incluso que saian do habitual, e un libreiro, unha libreira que te recomende, que te coñeza. Para min iso é fundamental, que un libreiro ou a libreira coñeza pois quen vai, que lle gusta, que incluso poidas conversar con el ou con ela, que sexa un lugar, a nos pásanos moitas veces que chegamos ali e de repente estamos todos ali, bueno, pois eso quere dicir que eso é o que busco na miña libraría ideal, que afortunadamente temos un anaquiño ali, e penso que máis alá de espazos e infraestructura e demais, esa é a esencia, non? Un pouco. A libraría como a casa, non? Efectivamente. Que mellor que iso. Eu creo que nos quedan 5 minutos moi escasos, son case 3 o tempo corre moi rápido hasta ahora. Por si alguén quere facer unha ultimísima intervención, pregunta ou cuestión. Hai dúas persoas. Teñemos que pedir moita rapidez as dúas e darvos as grazas. Por suposto, as componentes da mesa tamén. Bueno, o meu é máis unha recollida dese último xogo e darlle a volta, non? É dicir, como libreira e no meu caso, ademais, como nai, eu teño unha utopía para as bibliotecas escolares, non? A miña biblioteca escolar ideal e utópica sería aquela que forma parte da totalidade da infraestructura do centro. É dicir, entrar no cole e que estiveras na biblioteca. E despois de aí xa ir a clase. Para mí esa sería a miña utopía. Tiene moitos fondos estructurais. Algunhas as hai, hai poucas, pero hai moitos centros desas bibliotecas que xa están moi consolidadas que ti entras xa na biblioteca, o sea, estuvo outro día comigo en Coruña, na que hai no Rosais, no Emilia Pardo Bazán, e ti entras e aquí está a porta cristalera que dice biblioteca. E ten 2 pisos, teño que decir. Entón, bueno, sí que as hai, non son todas, non, pero, bueno, ese concepto, sí, a miña tamén é. Grazas, Monse.
Moitas grazas tamén aos organizadores, a Dolores, ao Consello da Cultura Galega. Eu teño aquí unha proposta que lle fagamos tamén un homenaxe, que non falamos moito deles, aos escritores, porque sin escritores non hai libros. E creo que son o fundamento do traballo que teñen que tamén ser ben tomados en conta e agasallados dun xeito certo, porque deles dependen os libreiros, o traballo editorial, a ilustración e todo o que se deriva do libro. Pois moitas grazas polo tema e pido tamén ese aplauso para os autores. Os aplausos case nos serven de final da xornada. Lles agradezo moi especialmente ás tres comunicadoras desta mesa polas intervencións tan suxerentes e lles agradezo tamén a vostedes a asistencia, as horas, o interese e o debate rico que seguro seguirá. Moitas grazas.